Bueno, ben, boas tardes, noites. Damos comenzo á sesión ordinaria da Corporación Municipal do presente mes de maio. Sí, señor presidente. Nada máis que é por unha cuestión de orden do pleno anterior. Perdón? Unha cuestión de orden do pleno anterior. A ver, no pleno anterior do día 18, como se poden ver nas imaxes, houve un pequeno altercado entre unha persona do público que despois acabou entremetendo cos membros desta corporación. Entonces, digo eu, algo teremos que facer para que iso non suceda. Están aí as probas clarísimas, como se aprecia no vídeo. Vostede chamoulle á orden cando se acercou a un membro do goberno, cando estábamos debatindo unha moción, pero que ao final, debatindo unha moción do Partido Popular, enfrentouse aos membros da oposición e ao final, que non é de recibo. Vostede como responsable debe por orden e non o fixo así. Por lo tanto, habrá que tomar medidas e se a xente do público que realmente ven aquí a escoitar esta corporación, terá que tomar medidas e se hai que expulsalo ou non permitir a entrada a xente que realmente fai ese tipo de altercados, vostede é o responsable. Non podemos permitir iso. Están aí as imaxes para ver, nada máis. Ben, señor Guerrores, está ben a advertencia ao público e agradezolle a todos os presentes porque que non haxa ningunha cuestión que entre o propio público, como foi o pasado pleno, provoque esa situación. E, ben, farei cumplir as órdenes, neste caso, pois se procede, se a cousa fose a máis. Foi no final do pleno e despois xa se concluiu o pleno, como se podrá comprobar na acta cando veña o pleno seguinte, que está perfectamente recollido por parte da Secretaria Xeral todo o que pasou naquel momento e están aí nas imaxes. E ese tema que quedou por concluir, se incorpora no orden do día de hoxe e se concluirá e agradecemos a todo o público que manteña a compostura como corresponde nun acto como é o pleno da Corporación Municipal. Pasamos ao primeiro punto, aprobación, se procede, da acta da sesión plenaria levada a cabo o 28 de decembro de 2016. Algúnha intervención sobre esta acta que está pendiente de aprobar? Sí, señora Villar. Sí, perdón. En primeiro lugar, señor Costas. Sí, ben, boa tarde. A ver, este acta que trae hoxe xa foi recitada polo pleno no seu momento e agora volve a traela sin ningún tipo de modificación. Non sei que é o que cambiou. Eu penso que se non hai acordo co contido da acta, penso que debería retirala, deberíamos escoitar os audios do pleno hasta chegar a un acordo e unha vez chegado a un acordo pois traer a acta ao pleno, porque realmente votáronse uns acordos tal cual estaban dictaminados na comisión informativa e despois na acta pois aparece de outro xeito a cuestión. Por lo que eu considero que se debería retirar hasta que cheguemos a un punto de acordo ao respecto dese acta. Nada. Ben, esa acta non se rexeitou, simplemente se retirou, dado a posición, creo que fora do Partido Popular en canto contido. As actas son recollidas pola persoa que asume en cada momento as funcións de secretaría e hai o audio desa acta e a persoa que asumiu as funcións de secretaría que redactou esa acta, unha persoa funcionaria municipal, pois mantén que esa acta reflexa o audio e que non hai que modificar, que correxir ningunha cuestión. Neste caso, o Goberno compartimos esa posición e por eso se volveu a traer a pleno sin modificación, porque a modificación, neste caso de selo,
tería que realizala para traer este pleno por parte da persoa que recolleu esa acta. E ese é o motivo de sometela de novo sin ningún cambio. Alguna intervención? Mais? Sí, boas tardes. Señor Represas, a ata retirouse non porque estiveramos aquí dicindo que non se recollera ben o que na ata o que se dixo, non. A ata pediuse que se retirara e que non estábamos de acordo e seguimos sin estar de acordo porque era unha proposta, levaba unha proposta presentada polo Partido Popular con uns acordos para que se votaron, que se debatiron e que se votaron aquí por esta corporación municipal, que en ningún caso o Partido Popular cambiou eses acordos, non se presentou ningunha emenda nin de sustitución nin de engadido, e o que non pode ser é que unha vez adotada a votación, os acordos da votación non se correspondan cos acordos que traía a moción que este grupo político presentou a este pleno para debate e para a súa aprobación. E por iso non estamos de acordo, é unha cuestión de fondo. E vostedes sabrá, se fago o que considere. Nós xa o dixemos de mil maneiras, se o quere entender, entendo, se non quere, non o entenda. Se a moción trae uns acordos, eses acordos non se cambian, non se mudan, non houve ninguna emenda, nin de engadido, nin escrita, nin verbal, nin de ningún tipo, vostede non a pode cambiar. E o que se votou aquí foi o que se truxo nesa moción. Por lo tanto, nos mantémonos no que dixemos, nada máis. Se está como, se vostede mantén a votación desta ata tal e como está, nos vamos a votar en contra e, por suposto, vamos a presentar un recurso a esta aprobación deste ata porque consideramos que isto é un atropello total. Ben, a persoa que facía a función de secretaría nese pleno e tamén na comisión informativa previa, o que, despois de aclarado e escuitado pola súa parte de novo as grabacións, primeiro houbera unha comisión informativa na que nesa comisión informativa se dictaminou unha proposta e o que se someteu a pleno foi o dictamen da comisión informativa. E eu non cambiei nada, se cambiou o contido na comisión informativa e iso foi o que se someteu e que se aprobou naquel pleno. A persoa que dá fe, a secretaria, non é o alcalde, non é ningún membro do goberno, e despois de comprobar iso, como alcalde e un membro do goberno, compartimos esa posición porque é unha reproducción fiel do dictamen da comisión informativa e o que foi dictaminado previamente na comisión informativa, que sí foi unha modificación verbal a proposta miña na comisión informativa e que se votou, despois foi o que se someteu a votación no pleno. Non houbo lugar a presentar ninguna emenda e o que se somete a pleno é o que previamente se dictamina en comisión informativa. Eso foi así, por eso o traemos despois de aclararlo, neste caso coa persoa que facía a función de secretaría. É o que hai. Sí, se vai vostede á mesma ata, ao principio vostede mesmo está dicindo que se chegou na comisión. Chegouse a un consenso para convocar a comisión creada para este asunto de revisión de prezos e para fixar a data do 31 de marzo como prazo de negociación. Digo vostede, non o digo eu. E a partir de aí procedo a ler literalmente a proposta que presentou o Partido Popular. É o único que se mudou nos acordos é a data, 31 de marzo. Nada máis, o resto non se mudou, señor Represas. E vostede mesmo está recoñecendo na ata, teno aquí. Entón, bueno, ao fin de todo, despois do debate de cada un dos grupos políticos, vótase e despois do voto, entón é que vostede aquí di que a proposta acadada de consenso na comisión. Non, está acadada na comisión, xa o dixo aquí vostede, era a mesma, simplemente cambiando e fixando a data do 31 de marzo como data límite. Nada máis, non vou estar a discutir máis con vostede, digo que considere, nada máis para nós, non hai ningunha modificación, ningunha emenda á proposta que presentou este grupo político como podía ser calquer outro. Esta é unha moción que pode ser calquer outra. Mañá vendrá calquer outra dun grupo que non sexa vostede, un grupo de oposición, e vostede chegará ao final e cambiará os acordos. Pois non, eu creo que non se pode, que iso non é legal, penso eu. Senón que me corrixa a secretaria, pero bueno, aí queda, que conste en acto que eu estou dicindo, nada máis, e nos faremos o que teñamos que facer, nada máis. Moitas gracias. Ben, eu xa expliquei, eu non modifiquei nada, simplemente o que está votado é o que recolleu a secretaria nesa sesión, e se evidentemente
consideran que non se recoñece así e se aproba aquí esa acta, bueno, pois actúen como consideren oportuno. Non, consenso, non, vamos a ver, non é unha cuestión de consenso. Consensuouse un acordo na comisión informativa e iso foi o que se someteu a votación. Non hai que consensuar a redacción. A redacción é o que se recolle da acta. Pero que non as dou eu, as dá a persoa que recolleu a acta e a persoa que recolleu a acta reafírmase no contido da acta. Iso que manifesta, nos trasladamos, retirouse dun pleno. Trasladamos a cuestión para que revisa. Di que revisado que o contido da acta non o debe modificar porque considera que recolleu o que recolleu no acto. Non o digo eu, o di a persoa de secretaría. Non é unha cuestión aquí de ningún fondo político, ninguna decisión da alcaldía. Nunha acta se recolle fielmente a persoa que está levantando a acta, como pasa neste pleno. E xa se retirou naquele momento para que o revisara. Unha vez revisado, di que non ten nada que modificar porque a súa redacción da persoa que facía a función de secretaría é esa e non vai a facer outra. Non, a ver, é que parece increíble que estemos un debate como este. Sí. Non hai... Non, si non hai... A mí me dá igual esta cuestión, non teño ningún problema con eso, pero as actas as redacta a persoa que fai as funcións de secretaría. E claro que non é a secretaria xeral do Concello, era outra persoa de secretaría. E como tal, esa acta foi redactada por esa persoa e iso é o que se trae a pleno. Non redacta as actas o alcalde, só le faltaría. E eu non sei onde está esa discrepancia. O trasladamos, ela di, no, reescuitei e recollín e isto é o que hai. E que a persoa de secretaría non cambia a redacción, non a vou cambiar eu. Entonces non sei como proceder nesto. Que queren que convoquemos unha comisión informativa con esa persona, unha xunta de portavoces e que escuitemos e o aclaremos? Non teño ningún problema, porque eso eu non vou a entrar nun debate absurdo desta cuestión, porque non hai nada de fondo político nesto. Vale, pois, per cada retirada para que? Que facemos? Convocamos unha xunta de portavoces coa persoa e que escoitemos e que se reafirme e... Vale, bueno, porque quen redacta as actas é quen dá fe do que se pasa no pleno. Non somos os cargos políticos. Para iso é a función de secretaría. Vale, como non hai ningún problema en que se volva a retirar e se faga esa cuestión, pois... Alguna intervención máis? Se non, votamos a retirada en primeiro lugar. Vale. Votos a favor da retirada? Vale. Convocarei a xunta de, cando menos, a comisión informativa correspondiente e xunta e portavoces para conxuntamente coa persoa de secretaría que se revise o audio e todas as notas e quen corresponde a redactar a acta é a persoa de secretaría. Pasamos ao seguinte punto da orde do día. Segundo, proposta do Concelleiro de Facenda para a modificación orzamentaria número 8 de crédito extraordinario a recoñecemento extraxudicial de crédito a favor de diversos acreedores por un importe total 191.888,82. Ten a palabra o Concelleiro de Facenda. Ola, boa tarde. Ben, se trata de unha modificación orzamentaria para habilitar crédito para pagar facturas que non se pagaron durante o ano 2016 por haber falta de orzamento na partida que correspondía e outras que correspondendo ao ano 2016 foron presentadas durante o ano 2017.
suman en total 191.888,82, se propoñen as reduccións orzamentarias para que non produzca desequilibrio no orzamento, e as reduccións orzamentarias son basicamente dos remanentes por persoal, por vacantes, e, bueno, máis unha pequena partida de 12.000 euros de xuros de demora e outra de 51.000 euros que corresponde a facturas que incluso son facturas que quedaron do ano pasado dos propios temporais, que todavía non sabía, para a reparación de danos dos temporais do ano pasado, que todavía daquela non se tiña recibido a subvención que tiña que vir da Xunta, e se recibiu neste ano. Máis intervencións? Sí, señor Costa. Ben, esta modificación, con esta proposta, pretende dar cobertura a unha serie de gastos que naquele momento non tiñan cobertura orzamentaria, en algúns casos por non existir crédito na partida correspondente, noutros por, ademais de non existir crédito, por carecer de contrato para efectuar eses gastos, como nos casos de telecomunicaciones, de suministro eléctrico e máis de telefonía. Bueno, intervención ven advertindo unha vez tras outra que estes gastos que son irregulares debería solucionarse este tipo de situación, que o procedimento de recoñecemento extrajudicial de crédito é algo que debería ser excepcional e non utilizalo como norma. Xa digo que non é algo novo, non é algo que suceda agora, é algo que se ven repetindo dende atrás no tempo, pero penso que levamos 2 anos de mandato e penso que esa é hora de empezar a tomar medidas para ter contratos e non ter que estar facendo recoñecemento extrajudicial de crédito para poder pagar gastos de electricidade, gastos de teléfono ou gastos de internet. Penso que é algo que deberíamos ter en conta. Ainda así, é algo que hai que pagar, é un gasto feito e hai que pagar, non hai máis. Por lo tanto, nos imos a apoiar esta proposta. Máis intervencións? Sí. Señora Bautista. Sí. Se traio al pleno por el Concello de Facenda a modificación orzamentaria número 8. Evidentemente, porque no tenemos, bueno, o sí, podíamos tener presupuesto de 2007, como el año pasado, que se aprobó en junio, y el mes siguiente ya hubo modificación. O sea, que a lo mejor llegamos a tener igual el presupuesto de 2007 y estaríamos con modificación tras modificación, o sea que ya no sé lo que será mejor. Lo que sí me llamó a mí la atención, la verdad, en la comisión informativa, y no solo la atención, hasta me parece mal por parte del concejal que haga este tipo de afirmaciones, porque no sé si a veces intenta tomarnos el pelo o piensa que, no sé, que no leemos las cosas, o no sé. Una afirmación que sí que dijo, y creo que fue lo único que dijo en toda la comisión informativa, fue: máis da metade das facturas entraron no 2017. Y por eso lo tiene que traer, para que la gente entienda. Las facturas del 2016 que entran en el 2017 no se pueden contabilizar en el 2016, porque el ejercicio está cerrado, ¿no? Eso es algo habitual y que yo hasta dije, pues es entendible. Normalmente esas facturas suelen ser la luz de diciembre del 2016, noviembre, diciembre, el gas, teléfono, ese tipo de facturas que suelen llegar en enero, pero la fecha de la factura es del 2016. Por tanto, no se pueden incluir, ¿no? Pero claro, lo que me llamó la atención es cuando me puse a ver realmente las facturas, las fechas de entrada, se las tengo ya subrayadas en fosforito, por si usted no lo vio antes de ir a la comisión informativa. Es que más de la mitad no son del 2016. Yo no sé si usted lo sumó. Yo, la verdad, que hasta me molesté a sumarlo. Del 2017, que entraron en el 2017, fueron 10.405,92 euros. O en esta relación, por lo menos que tengo yo aquí, solo si es otra la que se aprueba hoy.
Que entraron en el 2016, o sea, estoy hablando de abril, mayo, junio, julio, agosto, septiembre, octubre, noviembre, diciembre. Desde abril es la última, que encontré yo más antigua. O sea, desde abril tenemos un montón de proveedores a los que no se lo contabilizaron sus facturas ni se les pagaron. Desde abril, pero es que desde abril esa cantidad asciende a 181.482,74. Entonces, a mí me gustaría saber dónde está esa mitad, porque es que lo apunté en la comisión informativa porque hasta me pareció, dije yo, bueno, serán las facturas de siempre, de la luz, e apunté, máis da metade son de 2017, entrada 2017. Eu non sei onde está máis da metade, se 10.000 son de 2017 e 181.000 son facturas del 2016, realmente intentaban tomarnos el pelo, no sé. El caso que esos 181.000 son facturas, la gran mayoría, de autónomos, empresas, que entregan pequeñas facturas. Para ellos no son pequeñas, 2.000, 3.000, 4.000 no son facturas pequeñas para un pequeño autónomo, evidentemente. Y están sin reconocer. ¿Por qué? Porque no tenían cabida en el presupuesto, en un presupuesto que se aprobó en junio. Y 181.000 euros de facturas no tuvieron encaje. O sea, las tuvieron que meter en ese famoso cajón del que siempre hablaron ustedes y dejarlas para el año siguiente. Y llegamos a la comisión informativa e intentó, no sé, hacer que no lo viéramos, a lo mejor, no lo sé. Vuelvo a repetir esto, parte de ellos porque no tenemos presupuesto, evidentemente. El presupuesto que se hizo en el 2016, que iba a ser tan buen presupuesto, íbamos a salvar, no sé, con tareas de todo, y al final se demostró que no valió para nada. Ya el mes siguiente hubo una modificación, el siguiente mes otra modificación, y al final 181.000 euros no tuvieron encaje. O sea, que imagínense el resumen del presupuesto del año 2016. No sé para cuándo será el presupuesto del año 2017. Ya no sé si la verdad merece la pena ni que lo traigan. En el informe de intervención se comentó en la comisión informativa y se habló de que, y se volvió a comentar hoy en la otra comisión informativa que se realizó por otro expediente, pero bueno, viene diciendo lo mismo, de que hablaba de que el interventor dice que usted dice, y es un informe que no se cambió y seguimos con lo mismo, y yo sigo pensando lo mismo. Y dice, en observancia de tales preceptos podemos subliñar que o requisito requerido por esta normativa que cita arriba é que se justifique polo servizo que a anulación ou baixa total ou parcial do crédito orzamentario se produzca sen perturbación do respectivo servicio, que o justifique o propio servizo, non usted. Yo no sé si esto no se entendió, porque en la comisión hoy nos leyeron el apartado de abajo, pero es que en el de arriba hablaba del propio servicio, era el que lo tenía que justificar. Y seguimos con el mismo informe. Bueno, en resumen, evidentemente esto no viene hoy porque se gastó todo el dinero el año pasado y porque no les dio la gana realmente de haber retenido crédito y haber mantenido estas empresas al salvo de que no pudiesen ser pagadas en su debido momento. Por lo tanto, evidentemente, como en otras como esta nos vamos a abstener, y una, porque siempre lo hicieron ustedes, en todas las modificaciones de crédito, todas que yo recuerde, ustedes abstuvieron porque esto no era una práctica que tenía que ser normal, y ahora vemos que ustedes llevan, o sea, yo creo que ganan a cualquier legislatura pasada en modificaciones de crédito. Y porque la verdad estamos un poco cansados de que nos tomen el pelo con ciertas cosas. Nada más. Sí, boas tardes. Bueno, comparto o que dixeron os compañeiros de Esquerda Unida e do Grupo Municipal ACIP. Esta é outra modificación orzamentaria dun orzamento que está prorrogado para este ano. Gustaríame saber
bueno, que mudou, non? Porque ata agora, cando vostedes estaban na oposición, calquera modificación orzamentaria era votada en contra, é xustificada con que non había un orzamento, entón, bueno, gustaríame que nos explicaran que é o que mudou agora, que traen vostedes modificacións tras modificacións, e si unha explicación clara de por que se producen. Aprobaron vostedes un orzamento o ano pasado, no mes de xullo, e resulta que nin sequera recolleron nese mesmo orzamento os gastos que xa tiñan vostedes mesmos ocasionados e para os cais non tiñan presuposto, ou iso parece, ou as facturas tiñanas por aí extraviadas, non o sei, porque teñen vostedes aquí facturas do mes de abril, do mes de xuño, do mes de xullo, e o orzamento foi aprobado no mes de xullo, co cal, cando menos, deberían haber estado recollidos estes gastos que teñen aquí, que agora aparecen as facturas. Vostedes dicían que con un orzamento ian a acabar cos imprevistos e cos desaxustes e con todo isto e con todas as modificacións e, bueno, ves a demostrar que non é así, que vostedes non están a facer nada diso que din, nin nada diso que pregoan, e gustaríame saber pois cal é o motivo, non? En xeral, a maior parte das facturas correspóndense a gastos de telefonía, gastos de luz, e despois outro tipo de gastos, pero a maior parte están aí nese tipo de compromisos adquiridos que non son imprevisibles, non eran previsibles, é dicir, a factura da telefonía ven todos os meses e teñenas sen contabilizar desde o mes de xuño, polo tanto, 6 meses sin contabilizar a telefonía, 7.000 e pico euros cada mes de teléfono que teñen vostedes sin contabilizar. Xa explicarán se teñen algo que explicar e se hai algunha razón que o poida xustificar. A maiores das facturas levan vostedes tamén para recoñecer no orzamento as asistencias aos concelleiros tanto da oposición como do goberno que non temos asistencia ou que non teñen asistencia, porque deixaron sen contabilizar os meses de xullo, de novembro e de decembro. Increíble tamén me parece que despois de todo o anuncio que fixeron vostedes e de todo que tiñan controladísimos os gastos, que deixen sen contabilizar as asistencias dos propios concelleiros desta corporación municipal. E digolle máis, vostedes acaban de decretar, bueno, vostede, señor Represas, acaba de decretar fai poucos meses a liquidación do ano 2016 e na partida que corresponde a órganos de goberno só lle restaron 2.000 euros, só 2.000 euros, e resulta que ten 12.470 sin incluir. Polo tanto, ao final, gastaron máis do que preveían no seu propio orzamento que tanto venderon e que tanto nos contaron. Para dar cobertura a estes 191.000 euros, 888, que levan para recoñecer, para dar cobertura a este importe, o concelleiro de Facenda propón dar baixa de partidas económicas de diferentes partidas, principalmente das partidas do capítulo 1 de persoal. Como dixemos na comisión informativa, nas dúas comisións que se celebraron, votamos en falta o informe do interventor, tal e como xa se comentou aquí, que o informe do interventor faga mención a si as partidas que se pretenden dar de baixa, os programas que se pretenden dar de baixa, se non teñen compromisos de gasto adquiridos, porque a nos plantexanos serias dúbidas. E se non voulle por un exemplo, agora mesmo, para que me entenda, e pode haber 50.000, pero témolo reciente, no pleno pasado, truxeron aquí vostedes un expediente do conservatorio con un informe do interventor que decía que había unha bolsa de vinculación no grupo 32 que afectaba ao Conservatorio, Escola de Música, Educación e Ludoteca, que daba cobertura ao desequilibrio económico que se producía no Conservatorio de Música, e que esa era a garantía, esa bolsa de vinculación era a garantía de que se podía dar cobertura a ese desfase. Bueno, pois resulta que, vista a liquidación do ano 2016, non lles chega o diñeiro, tuveron que suplementar 200 e pico mil euros ese grupo, e resulta que nesta modificación levan vostedes reducir dese grupo cartos. Por lo tanto, como comprenderá, as dúbidas están aquí, están no aire, e a nos plantexansenos. A vostedes parece ser que non lles importa e non lle piden informe ao interventor. Por lo tanto, alá vostedes
coa súa responsabilidade. Con nós, desde logo, non vai a contar para este asunto. Polo tanto, sin ese informe, para nós este expediente está completo e o noso grupo, por suposto, non vai a apoiar este expediente. Por outro lado, non vamos a apoiar esta proposta que nos traen, nin a partir de agora, ningunha outra proposta nin medida en materia económica que se traia a este pleno hasta que se resolva a situación da ilegalidade que se encontra o Concello nestes momentos e que está recollido no informe do interventor do 23 de marzo do ano 2017 que fai a liquidación do orzamento do 2016, onde fai referencia a que unha das magnitudes económicas como é o remanente de tesourería este indica que non alcanza valores positivos como se preveía, senón que o seu valor é negativo en menos 1,05 millóns de euros. A partir do 1 de xaneiro deste ano, a situación no Concello mudou porque o plan de saneamento que existía rematou. Polo tanto, rematou a excepcionalidade que tiña este Concello de dar cobertura ao remanente negativo de tesourería e automáticamente entra a regular o artigo 193 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, que indica que medidas debe tomar un Concello cando o seu remanente de tesourería alcanza valores negativos e que se traduce ou ben en reducir o gasto corrente ou ben en facer un préstamo, en concertar unha operación de préstamo cunhas limitacións que veñen marcadas tamén no texto do refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, no seu artigo 177, ou ben aprobar un orzamento con superávit por ese 1,05 millóns de euros. E isto hai que facelo no primeiro pleno que se celebre. Ten a obrigación o Goberno de facelo. E este é o segundo pleno que se convoca dende que vostede decretou esa liquidación, porque recórdolle que o informe do interventor que menciona este fai ese reparo é do 23 de marzo. Xa se celebrou o pleno ordinario, cando menos, do mes de abril e agora estáse celebrando do mes de maio e aquí non se truxo ningunha medida para corrixir esta situación que está nunha situación de ilegalidade. Polo tanto, todos os acordos, desde o punto de vista xurídico, en materia económica van a ser nulos, porque estás incumprindo un principio de nivelación orzamentaria. Se ningunha destas opcións son posibles, o que teñen que facer é un plan de saneamento, recurrir a aprobar un plan de saneamento financeiro con medidas que permitan recuperar o valor do remanente de tesorería a valores positivos. Mentras non o fagan, estarán vostedes nunha situación actuando ao marxe da lei e estarán actuando de xeito ilegal. Polo tanto, este grupo, a partir de agora, calquer medida en materia económica vai absterse ou votar en contra sempre por este tema. Nada máis. Intervención sobre esta cuestión. Sí. Bueno, a ver se vamos por partes ou vamos por todo, non sei. Con respecto ao que decía a señora Villar, ahora no último momento, porque, bueno, por aquelo de deixado clariño xa desde un primeiro momento, non? Os informes dicen que as medias verdades son mentiras. O mesmo informe que usted leu dice que ese remanente negativo de tesourería non se debe precisamente a eses 416.000 euros das súas facturas do seu caixón, do seu, non do noso, que están pendentes de contabilizar. Que esas facturas, tamén dice que esas facturas xa están pagadas e xa está pagado no plan de pago a proveedores do Ministerio. E tamén di que ese remanente negativo de tesourería se debe ás irregularidades que hai contables que quedaron sin rectificar desde anteriores ao ano 2013. Entre outro valor, en máis de 1.100.000 euros esas irregularidades. Que, por suposto, haberá que acometer e haberá que regularizar.
O orzamento deste ano, usted ben leu, por primeira vez se deu conta de que o artigo 193.3 dice que haberá que aprobar un orzamento con superávit de abondo para poder cubrir esa cantidade. Bueno, se estamos a falar de 416.000 euros, que é o que a vostede lle preocupa, o orzamento deste ano está aprobado con 2,5 millóns. Creo que chega. Creo que abonda. Entonces, ese incumprimento non se dá. Respecto das facturas pendientes de pago, eu non sei se dixen se eran máis, ou a verdad, non o recordo, se eran máis ou menos, ou eran aproximadamente a mitade, as facturas do ano 2017. Segundo a miña, a non ser que usted pretenda que as facturas que entran o día 30 e o día 31 de decembro as paguemos dentro do ano, cousa que é imposible. E me vou máis atrás, se acaso, tamén. Ben, segundo as miñas contas, correspondentes entrada que se pode verificar como entrada do ano 2016, ou sea, en tempo de poder pagalas no ano 2016, son 94.687,76. Do ano 2017, o sea que non se podían pagar de ningún xeito no ano 2017, son 84.732,79. E de asignacións de concelleiros son 12.468,27. Eso son as cifras que eu teño. Con respecto á posibilidade de pagalas dentro do ano, era o que eu me refería, non sei, probablemente ao mellor hasta me expresei mal, non digo que non, non recordo exactamente as miñas palabras, probablemente hasta me expresei mal, pero as cifras son estas. Estamos falando de facturas que non era posible pagar dentro do ano de ningún xeito, porque se presentaron o día 30, o día 31, que hai un montón delas, ademais, de decembro. Entonces, quero recordar que dixen que era por aí igual. Pude haber dito un pouco máis arriba, un pouco máis abaixo. Non penso que sea trascendente tampouco. Segundo, por aquilo de deixar as cousas claras, non? O ano pasado, bueno, iba a decir unha tontería, este desastroso orzamento tuvo un resultado orzamentario positivo de 1.595.000 euros. Incluso, podemos decir que en remanentes de vacantes, quedou un remanente vacante de 272.429 euros dentro de ese resultado orzamentario. Quero dicir con isto que non é que o orzamento non chegara, o que é que precisamente polo axuste de vacantes hubo un momento, polo axuste das vacantes, que hai que facelo, porque estamos falando de que temos para este ano 2017 cerca de 900.000 euros en vacantes orzamentadas, en axuste de vacantes hai que ir facendo porque senón faríamos unha xestión desastrosa no que toca ao que é realmente ao orzamento. Vostede debería saber, supoño que sí que sabe, que é obrigatorio cando se fan orzamentos orzar todos os postos de traballo que ten asignados o cadro de persoal do Concello. Hai que ter orzamento de abondo para todos para iniciar o orzamento. Entonces, hai postos de traballo que non están cubertos. E co cadro de persoal que temos ahora mismo no Concello, aproximadamente son 900.000 euros o que temos de exceso en vacantes. Bueno, pois hubo un momento en que non se pudo atender esas facturas. Había que traer un recoñecemento extrajudicial, ben, non houbo a posibilidade, por temas de traelo durante o ano 2016, ou ese axuste para poder atender esas facturas, eses 94.000 euros de facturas que entraron a tempo de poder ser pagadas, non houbo esa posibilidade e non as deixamos no caixón. Aquí están. Están aquí, non están no caixón. No caixón é cando quedan, non cando se sacan a luz.
E deso hai quen sabe aquí moito de deixar facturas no caixón, que ainda se estamos pagando e agora está pretendendo que nos cubramos, que cubramos as costas do que eles deixaron. Ano tras ano no caixón. Máis intervencións? Pois concluya. No, con respecto aos temas de contratación, estamos intentando resolvelo. Que ocorre? Que as cousas de Palacio van, para min, demasiado despacio, que quere. Pero, bueno, estamos intentando resolvelo. Espero que, polo menos, ao final da legislatura, teñamos contratos de todo, e non contratos de nada, como tiñamos cando chegamos. Sí, máis intervencións, señor Costas. Alguna intervención máis? Sí, señora Raquel Bautista. Sí, claro. A ver, señor concejal de Hacienda, señor Alonso. Sigo diciendo que está muy lejos, está a la mitad. Dice que no es trascendental. Para mí sí lo es. Ya le he dicho que hay facturas. Usted dice que no le daba tiempo a pagar. No estoy hablando de pagar, estoy hablando de que esté en la contabilidad del año pasado, con crédito del año pasado. Después ya lo pagará. Pero es que acabo de hacer aquí un subrayado y yo veo de octubre, de agosto, de septiembre, de julio. O sea, que no me venga que son todas del último mes. De hecho, cuando intervine, déjame hablar, he dicho que sería justificable octubre, noviembre, diciembre, que viene muy cerca del final de año. Podría hasta ser noviembre, diciembre, que no tendría ni por qué ser. Pero estamos hablando de que hay facturas de más allá. O sea, no estoy hablando de los últimos meses, estoy hablando de facturas de antes y de precios para un pequeño autónomo grandes, 2.500, 2.500, 2.700, 2.000 y pico, o sea, 4.000, 10.000, una de septiembre. A ver, una empresa con 10.000 euros que se le debe de septiembre y sin contabilizar, pues hombre, ¿qué quiere que le diga? ¿Que no la puede pagar, que no le dio tiempo? Pues vale, pues no le dio tiempo, pero estamos hablando sin contabilizar. O sea, que no tenía crédito en el presupuesto del año pasado para encajarlas. Y punto. Ese es el resultado. No hay otro. Le vuelvo a repetir, y lo dije en la primera exposición. Noviembre, finales de noviembre en tal caso, diciembre, que esté intervención saturado y que no las dé contabilizado, que no tendría por qué tampoco. ¿Qué pasa? Tiene que haber una organización, digo yo. Pero es que hay facturas de mucho antes. Y cuando hablaba de facturas en el cajón, hubo para todos, Hubo para todos porque yo también llevé algo de Hacienda. Y también me encontré muchas facturas de otros partidos políticos. No se crea que solo me encontré del Partido Popular. O sea que, y bastantes, perdone, y bastantes. El plan de saneamiento de aquella lo dejaba bien demostrado, además. La deuda de cada uno, Y la suya, para ser de 11 meses, no se quedaba muy lejos de ser bastante elevada. O sea que, lo que usted diga, demuéstremelo algún día, hombre, tráigame datos. Si usted ya que sabe tanto, que siempre presume de saber tanto, algún día empieza a traer datos, hombre. Porque ahora está diciendo, pues dígalo, tráigalo, demuéstrelo. ¿O por qué habla? ¿Estaba aquí de aquella usted? ¿Estaba aquí? Porque yo sí he estado. Usted no. Bueno, pues entonces usted tráigalas también. En el anterior plan de saneamiento venía bien demostrado de los años que eran cada factura, O sea que no me venga a mí ahora con ese. Y la verdad es que no vale la pena ni discutir más. Sí, señora Villar. Sí. Mire, señor Alonso, o resultado orzamentario que di vostede que deron as contas do ano 2016 positivo en 1 millón e pico, todos os anos, dende fai moitos anos, dá positivo en 1 millón e pico e 2 millóns. Sí. Por lo tanto, resultado orzamentario sempre deu positivo, Outra cousa é que o remanente negativo de tesourería era negativo, cando tiña que ser positivo, que ese é o problema que ten agora mesmo este Concello. Mire, as facturas que veñen aquí, guste ou non lle guste, porque gastaron sin control, porque dá igual que as facturas, bueno, teñen vostedes facturas de abril, de maio, de xuño, de xullo, de agosto, de setembro, facturas que si vostedes hubieran tido controladas eses gastos que estaban comprometendo,
Se hubieran tido iso controlado, non se lles hubieran escapado, porque hubieran feito retencións de crédito. Incluso me atrevo a dicir máis, as que chegan en novembro e as que chegan en decembro, se vostede antes de gastar fai retención de crédito, esas facturas podense contabilizar. O problema é que non se fai. O problema é que cada un vai por libre, gasta, tira para adiante e logo cando chegan as facturas non hai cobertura presupuestaria. Por lo tanto, non se me escude vostede, nin botelle a culpa a uns e a outros. Non, a xestión de agora é de vostedes. Esquézase de botarlle a culpa aos demais. Vostedes levan 2 anos gobernando e durante 2 anos esta é a súa xestión e aquí a ten, facturas que non poden contabilizar porque gastan máis do que poden, e non teñen ningún control. Mire, as facturas as cousas que se teñen pagado e as débedas que se teñen pagado neste Concello non son nin miñas nin de vostedes, son do Concello. E cada un que entra aquí a xestionar este Concello colleo como está. Non é ni máis culpable ni menos culpable. Nin vostede culpable de que houbera obrigas aquí pendentes de pagar, nin eu son culpable, nin outras persoas son culpables. Vostedes entraron aquí... Eu pido respeto, señor Represas. A ver, primeiro den exemplo, non estou pedindo silencio, se ustedes todos se alteran, a ver, non ten sentido. Compórtense. E o público en primeiro lugar. Continúa, señora Villar. Polo tanto, a vostede, como concelleiro de Facenda, ou a outros concelleiros de Facenda que estivemos antes, pódesenos criticar a xestión, pero non que as débedas sexan nosas ou vosas, salvo que as xeneremos durante os anos que gobernemos. Polo tanto, vostede é responsable da súa xestión. Vostede é responsable. Vostede ten un concello con unhas contabilidades, con unhas facturas e co que sexa, ou con os beneficios, cando isto este, e será a xestión de vostede, mellor ou peor, a que solucione se hai problemas, os problemas, e se hai beneficios, pois os beneficios. Polo tanto, non hai nin cousas súas nin cousas miñas. Vostede ten que xestionar e levan 2 anos xestionando. A xestión é de vostedes. O que hai agora e o resultado agora é de vostedes, íntegramente. Agora non hai culpabilizar a nadie. Se vostede ten aquí 200.000 euros sin contabilizar, é culpa de vostede, non é de nadie. Agora quere botar a culpa tamén aos que estuveron antes e aos que estuveron antes e non hai 20 anos. Pois non, a culpa é de vostedes que xestionaron mal. Con respecto a falar de se a mí me preocupa ou me deixa de preocupar que o remanente negativo sea dunha cantidad ou outra. Mira, o remanente negativo é de 1.005 euros. Pono o informe do interventor, non o digo eu, e vostede debeu non ler tamén. Polo tanto, hai lei, e hai unha lei, e hai un artigo que prevalece, e que di o que lle dixen antes. E vostedes teñen que axustarse a lei, porque senón están nunha situación irregular. Lle guste ou non lle guste. Vale, lle gusta ou non lle gusta. A situación mudou totalmente dende o 1 de xaneiro. Non existe plan de saneamento, que era o que lle daba cobertura a ese remanente negativo de tesourería. E vostedes incumpriron o plan de saneamento. Rematou o 31 de decembro, vostedes incumpriron. O plan de saneamento decía que a 31 de decembro o remanente ia ser positivo. E non é. E a xestión destes 2 anos é de vostede, non é nosa. É de vostede. Polo tanto, vostede é o culpable de que non se cumprira o plan de saneamento. Non lle gustaban as medidas que tuvera? Que tiña? Cambiaras. Tuvo tempo de sobra para cambialas. Se non as cambiou foi porque non quixo. Polo tanto, non culpabilice vostede a outros. Vostede ten que agradecer que había un plan de saneamento e que lle daba cobertura legal. Deulle cobertura legal durante 3 anos. Cousa que agora non ten. Agora non ten a cobertura legal. E entón tópase con que, e agora que fago, non? Pois agora aplica o artículo 193. Señor concelleiro, entende? Artículo 193. Reteña vostede os gastos por 1 millón de euros, aplique vostede, faga un orzamento con un superávit de 1 millón e pico de euros, e se non, ten que vostede aprobar un plan de saneamento. E dio a lei, non o di Belén Villar, dio a lei. E vostede, mentre non corrixa iso, está nunha situación irregular. E calquer medida que trae aquí este pleno para aprobar e que afecte a diñeiro, a cartiños, pois eses acordos van a ser nulos. E senón, infórmese e aclare. Entón, non é que me preocupe a min que sea 1 millón ou sean 400, non, señor, é que a lei. E nos aquí estamos para que se aplique a lei e para que as cousas sexan legales. Non din vostedes que actúan dentro da legalidade? Pois agora mesmo non están dentro da legalidade. E eu estou yo dicindo, nada máis ni menos que iso. Gracias. Señor Alonso, concluya. Sí. A ver,
me está usted pedindo que aprobe un orzamento, acaba de decirlo, un orzamento con 1,5 millón de euros de superávit. Está dicindo que temos un superávit inicial de 2,5 millóns de euros. Por lo tanto, estamos cumplindo a lei, estamos cumplindo o artigo 193 no punto 3. Non sei se o ten claro xa. 2,5 millóns de superávit. É co que está aberto este orzamento. No que respecta ao remanente negativo de tesourería, o Partido Popular ten que explicar por que, desde o ano 2005, que había un remanente negativo de tesourería que daba todo positivo, era todo cojonudo. Un remanente negativo de tesourería de 4.107.000, por que no ano 2010 o remanente negativo de tesourería eran 14.024.000. 10 millóns de euros en 5 anos, a 2 millóns de euros por ano. 2 millóns de euros por ano. Eso foi o que a súa xestión. Usted que fala de xestión, de dar contas da xestión, dea usted contas desta xestión. Donde meteron estes cartos? Por que se produxo este remanente negativo? Por que ahora estamos con este remanente negativo? Porque este remanente negativo, este goberno reduxo en cerca de 4 millóns de euros no tempo que leva aquí, porque o ano pasado non se creou o remanente negativo. O ano pasado se reduxo o remanente negativo de 2 millóns e pico de euros a 1 millón. Se reduxo a máis da mitad por este goberno, por esta xestión. E repito, o propio informe, o mismo informe que usted soupo ler do interventor, dice que o remanente negativo non se debe ás facturas que quedaron sin contabilizar e que, repito, están pagadas. Non se debe eso. Dice o propio informe do interventor. Dice que son aos desaxustes que vostedes deixaron na contabilidade. Porque era un desastre, e o dice continuamente tamén o interventor. A súa contabilidade non reflexa a imaxe fiel da situación do Concello. Yo está dicindo continuamente. Yo dixo no ano 2014, estrenadito o novo interventor, e o repetiu no ano 2015, e estamos intentando resolvelo, intentamos resolver algo no ano 2016, e seguiremos intentando resolvelo. Ben, pasamos a votación. Pasamos á votación, señora Villar. Non hai alusión, simplemente contestou. Está falando outra cousa que non ten que ver, por lo tanto tendrei que dicirlle. É unha dicirlle. proposta, señora Villar, apague o micro. É unha proposta do Goberno e non hai máis debate. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Ben, queda aprobada a proposta e pasamos ao seguinte punto da orde do día. Proposta de modificación orzamentaria número 7 para atender o segundo prazo a débeda contraída e fraccionada con Augas de Galicia no ano 2010, derivada do acordo de cofinanciamento para execución da obra anteproxecto da estación de tratamento de auga potable de Pontareas, primeira fase, e a débeda con Construcións Crespo S.A. derivada da sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia do 10 de marzo de 2016. Ben, estamos falando de deudas atrasadas e parece que estamos falando tamén do punto anterior, pero como son dúas cuestións concretas que veñen de moi atrás e son cuestións nas que eu como concelleiro da oposición pois tiña certa documentación, vou intervir eu neste caso por ter un coñecemento máis amplio da historia desta deuda histórica do Concello de Pontareas. En primeiro lugar, vou-me referir á deuda pola instalación potabilizadora de auga e algo que
a pesar de dar datos e ampliar ben a información ao Concelleiro de Facenda, hai unha cuestión que tuvemos que facer frente o ano pasado, que foi a outra parte da deuda que non se pagou da estación potabilizadora realizada no ano 2010. No ano 2010 o Concello tiña que achegar un 20% do importe total da obra. O 80% pagaba a Xunta. Ese 20% nunca se chegou a pagar polo seu goberno, señora Villar e señor González Solla. Ni no 2010, ni no 2011, ni no 2012, nunca. E o que sí fixemos foi o ano pasado pagar unha parte desa deuda, ese 10%. E iso, con intereses, sumaron en torno a 170.000 euros. Si en vez de ter que pagar eso, nos hubiera pagado non hubiera esa deuda que ustedes hubieran pagado en tempo, pois habría ese diñeiro para pagar esas facturas que quedaron pendientes e se podría haber modificado o orzamento para atender esas facturas. Eso foi, entre outras moitas cuestións, entre outras moitas débedas e sentencias que hubo que pagar, esa tamén. Solo con un exemplo, prácticamente se hubiera coberto o importe que quedou pendiente que acabamos de aprobar no punto anterior. E agora, pois o outro 10% hai un compromiso con Augas de Galicia de acabar de pagalo este ano, por iso é necesario esta modificación de orzamento para poder atendelo. E hai que aclarar, ademais, que se trae a este pleno estas dúas modificacións de orzamento porque é necesario contar con técnicos no Concello que fagan os informes antes de traelos a pleno e a persoa que asumía as funcións por acumulación de outro Concello de intervención, pois deixou de facelo a partir do 1 de febreiro e por iso se retrasou este traballo que lóxico era que se truxera antes, pero non é motivado por unha decisión política, é pola debilidade da estrutura de funcionarial no Departamento Económico do Concello, do que ustedes tamén son responsables durante anos de ter esta situación que nos estamos lóxicamente tratando de solucionar, pero non se pode facer improvisando en 4 días e por iso unha parte desa débeda é para completar o pago da potabilizadora para que toda a ciudadanía nos entenda, é a planta potabilizadora construída en Canedo que o Concello tiña que pagar o 20% e que en todos estes anos non pagou absolutamente nada, pagouse a final do ano pasado o 10% e agora corresponde o outro 10%. Pero, e agora vou me referir con algo máis de detalle a outra parte da débeda. E xa para non alargarme vou tratar de indicar casi de memoria o detalle da outra deuda. A outra deuda é cunha empresa, Construcións Crespo, que xa está en concurso de acreedores, non sei se é polo trato de diferentes administracións que lle obligaron a chegar a esta situación, como a do Concello de Pontareas. Con Construcións Crespo hai unha sentencia firme, como ben recolle o informe do asesor xurídico, sentencia firme que hai que cumplir e esa sentencia xa de marzo de 2016 houbera unha sentencia anterior do 30 de abril de 2015 que estando vostedes no goberno apelaran e xa dende marzo de 2016 pois non hai lugar a ningunha apelación e esa sentencia é firme. E hai que atender o pago de 203.364,45 euros máis intereses. Pero hai que irse máis atrás. De onde sale isto? Por que hai esas sentencias e de onde nace esta deuda? Porque se non se di todo, non se entende ben isto, e aquí tamén é bo refrescar a memoria e ver as responsabilidades de cando se goberna, xa que vostede, señora Villar, estaba falando agora de tanto de responsabilidades. Claro que non é a responsabilidade do que estamos facendo, pero vamos a falar de por que agora temos que impedir facer obras que demandan os veciños, obras tan necesarias, e por que é obligatorio atender este pago destas sentencias. Porque hubo alguén que antes non pagou. Por un lado, os 203.364,45 euros con Construcións Crespo desta sentencia de hai un ano que temos que cumplir agora, ten a súa orixe nunhas obras contratadas en 2006, obras contratadas en 2006
para mellorar unha estrada do Ministerio de Fomento e como consecuencia dun convenio firmado daquela a finais de 2005 entre o anterior alcalde Salvador González Solla e o Ministerio de Fomento para adecentar e mellorar esa estrada, a continuación ese tramo desa estrada pois pasaba a ser municipal. E nese convenio figuraba que o Ministerio de Fomento asumía o pago completo dese contrato realizado con esta empresa. E o único que se fixo foi pagar a primeira certificación desa obra, unha parte, e únicamente 30.000 euros da terceira certificación desa obra. E así figura en todo o expediente. Todo o expediente que vostedes coñecen moi ben, pero por si non o coñecían, tiveron acceso a él, señora Villar, durante os últimos días en secretaría ou en asesoría xurídica. E precisamente nese expediente se recolle que ese convenio que deu lugar a ese contrato para realizar esa obra por esta empresa tiña a financiación por parte do Ministerio de Fomento. Por lo tanto, o Concello recibiu o diñeiro do importe total desa obra e en vez de destinalo a pagar a esta empresa, hubo unha parte moi importante, neste caso 203.000 euros, aos que habrá que sumarlle os intereses, que non se pagou. E por iso a empresa recurriu ao xulgado e gañou. A pesares de que vostedes incluíron esta deuda na relación de deudas prescritas no ano 2012, intentando que encima se anular esta deuda, cando había contratos, había certificacións e había un convenio co Ministerio que financiaba esa deuda, ese contrato. E isto, señor González Solla, recibir un diñeiro que ten un fin concreto para pagar unha obra, recibir esa obra, ter sucesivas certificacións e non destinar ese diñeiro a esa finalidade, dígame vostede que fixo con eses cartos, por que ou non o destinou a eso e se eso é ou non constitutivo de delito. Cando vostede firma un compromiso, un contrato con unha finalidade concreta e ao final ese diñeiro non o destina e ao final o que estamos pagando é agora atender esa parte desa deuda e encima os intereses que haxe que liquidar no seu momento, eso é consecuencia precisamente de vostedes, do Partido Popular, naquel momento de non cumplir o contrato que asinaron, contrato que tiña financiación completa do Ministerio de Fomento para pagar a totalidade da obra e que non cumpliron o contrato, non destinaron o diñeiro destinado polo Estado, non o destinaron a pagar ese contrato e agora, os veciños de Pontareas, non temos que renunciar a obras necesarias polas que todos estamos conformes, incluso vostedes presentan iniciativas de que acometamos diversas prioridades veciñais, pero hai que dicir aos veciños que non podemos atender todas esas demandas precisamente porque temos que seguir facendo frente a estas sentencias que teñen esa orixe, unha orixe precisamente que eu creo que calquera pode concluir que iso é un delito non cumplir un contrato e non destinar o diñeiro á finalidade para que foi. Pero hai máis. No ano 2008, se non recordo mal, e por eso digo así para non estar lendo literalmente todos os papeles e avanzar, asinaron un compromiso a raíz dunha primeira resolución judicial para facer frente ao pago deste contrato que era xa do ano 2006. Pero tamén incluían o pago de intereses dunha deuda moi anterior, que xa era unha sentencia do ano 2000. Rebusque a ver se ten que ver algo cos 11 meses. Era unha sentencia do ano 2000 e esos son 54.869 euros de intereses, que agora o que estamos facendo é recoñecer esa deuda porque non estaba na contabilidade, en parte porque vostedes o anularon no ano 2012 e tampouco recoñeceron na contabilidade ese acordo xudicial do ano 2008. E como consecuencia desto, ahora mismo temos que destinar ese diñeiro para atender esta sentencia xudicial. Concluindo por agora a intervención, estamos a falar dunha modificación do orzamento que suma un total de 341.478,70, as que, ademais, habrá que sumarlle intereses, non só vai a ser isto, sino intereses destas deudas, intereses para os que o orzamento prorrogado ten partida económica. Isto é a proposta que se trae a pleno e
como ademais hubo unha comisión informativa no día de hoxe no que poñían en dúbida que houbera, agora sí lles preocupa algunhas cuestións que antes nunca lle preocupou, que houbera partida coa que financiar e que de onde se sacaba o diñeiro, pois que non se puxera en dúbida os compromisos do Concello noutras partidas. E de onde se retira o diñeiro para facer frente a estes pagos son basicamente de vacantes de persoal que, como moi ben indicou o Concelleiro de Facenda, pois hai informe do Departamento de Persoal polas importe das vacantes que se aproxima aos 900.000 euros de costes de persoal e de seguridade social e que, como moi ben indicou no seu informe complementario o interventor, que lle fixemos chegar posteriormente ao mediodía, pois que non hai duda neses compromisos de onde se sacan ese diñeiro para facer frente ao pago destas deudas, porque precisamente correspóndese a vacantes do Departamento de Persoal. Por agora, máis nada, intervencións. Sí, ben, solamente decir que, bueno, tratase de pagar unhas débedas que ten o Concello, unhas de 2010 como Augas de Galicia e outras derivadas dunha sentenza, e imos apoiar a proposta, nada máis. Máis intervencións? Sí. Referente a lo del punto anterior, ya yo no sé si como nací en democracia no estoy acostumbrada a ciertos radicalismos a los que últimamente estoy viendo en este equipo de gobierno más que corporación. O sea, aquí siempre se dio turno de réplicas, siempre... Ahora de repente no, porque lo digo yo y pues me da la gana y mando yo y punto. Bueno, pues vale, nos dais acceso a expedientes, nos ponéis un montón de trabas, decisiones dictatoriales sin darnos ni opción a opinar, ni a... Antes se pedía tanto diálogo, tanta transparencia, tanto dejarnos opinar, y ahora de repente tres advertencias a un concejal, se suspende un pleno. Aquí pues el público puede intervenir a veces que le da la gana, montar el Cristo que le da la gana, que no pasa nada. Bueno, vale, debe de ser, lo vuelvo a repetir, que yo ya nací en democracia y esto no lo entiendo. Pero bueno, referente a la propuesta que nos trae hoy aquí, habíamos quedado que estábamos pendientes de la rectificación del informe del interventor. No sé si se va a incorporar o no. Perdón, os portavoces se enviou un informe complementario do interventor a última hora da mañá de hoxe. A todos os portavoces enviou por correo. Hombre, por correo. La comisión fue hoy a la 1 de la tarde. No sé la verdad a la hora que nos fuimos de aquí, porque ya empezó tarde. ¿Nos lo enviasteis por correo? Yo es que mira, esta tarde no abrí el correo esta tarde. Perdón, podemos facilitar ahora a copia e damos lectura, que non é un informe breve do que se pode dar lectura, pero ademais facilitámoslle copia ahora. Sí, por correo electrónico, me imagino, pero es que pues no abrí... No, yo no lo recibí, ahora que lo pienso, porque yo abrí el correo electrónico, Juan Carlos estuvo fuera, sería él, no lo abriría tampoco, pero si no notificáis de que vamos a recibir un correo electrónico de un informe que se va a tratar en el pleno, pues voy a esperar a que me llegue el informe, porque tengo que verlo, a ver si está cambiado, porque depende de lo que ponga, será una cosa u otra. Entonces, ¿me pueden explicar qué portavoz recibió ese correo electrónico? ¿Usted a las 8 menos cuarto? Claro, debe ser eso que estás en la parte del gobierno. Bueno. A ver, Verónica, está diciendo un concejal que lo recibió a las... ¿Que no lo recibiste? Bueno, pues yo, a mí Juan Carlos tampoco me dijo que recibiera nada. O sea... A ver, es... A ver, el pleno soy, Verónica. La comisión fue por la mañana. Si van a mandar un correo, lo normal es que nos llamen por teléfono y nos digan, vamos a mandar el informe. Digo yo, ¿no? O vamos a estar pegados al móvil todo el día, a ver si nos enviáis un correo electrónico.
Ben, dou lectura ao informe que teñen os membros de cada grupo político. Informe complementario da modificación orzamentaria da que estamos a falar, a requerimento do concelleiro e no punto cuarto, recurso financiero utilizado. En observancia de tales preceptos podemos suliñar que o requisito requerido por esta normativa é que se xustifique polo servicio que a anulación ou baixa total ou parcial do crédito orzamentario se produza sen perturbación do respectivo servicio. Neste senso, na proposta da Concellería de Facenda que se informa, indícase de forma expresa que é factible a anulación sen que iso ocasione perturbación no funcionamento operativo do servicio, co cal atópase escrita a dotación a dar de baixa. E, así mesmo, que tales achegas non se atopan en situación de comprometidas. Declaro o informe de intervención, declaro o interventor, que tal informe foi emitido en concordancia de escrito co manifestado na proposta da Concellería de Facenda de Persoal de acordo cos seguintes datos. E dá os datos da aplicación que ceden crédito, tendo en conta que, segundo o informe do Departamento de Persoal do 6 de abril de 2017, a previsión de remanentes do capítulo 1 de persoal por prazas vacantes é de 890.715,29. E se están utilizando unha parte desas vacantes. E iso é a base de que non se pon en cuestión o equilibrio porque están utilizando vacantes informadas polo Departamento de Persoal que cita o interventor e di que ese informe é do 6 de abril. Así mesmo, o gasto aplicado durante o ano 2016 a partida xuros de demora foi de 275.339 e foi aplicado na súa maior cantidade ao pago de xuros correspondentes á débeda para o fondo de financiamento, para o pago a proveedores, dado que esta débeda xa foi pagada na totalidade no ano 2016. Se unha parte importante deses xuros foron para unha deuda que xa se liquidou, agora non hai que facer frente a ela. Sigo lendo. A partida xuros de préstamos, o gasto no ano 2016 só acadou a suma de 3.626,60, sin que sexa previsible ningún pago a maiores por este concepto. Despois, a partida indemnizacións por incumprimento de sentencias no ano 2016, houbo que atender pagos de sentencias por despedimentos de traballadores dos que xa non queda ningún proceso pendiente. E, en consecuencia, ao meu criterio, podes entender que as reducións de créditos propostas neste expediente non perturban a atención dos servicios correspondentes. Creemos que o informe, ainda que aportado neste momento, é ben claro e suficiente como afirmábamos na Comisión Informativa. Continúa, señora Bautista. Sí, como afirmaba na Comisión Informativa, pero es que no tenemos por qué hacerle caso tampoco a lo que ustedes dicen, creo yo. Para eso están los informes de los técnicos, que son los que avalan, en cierto modo, las votaciones. Entonces, ustedes pueden decir, pero es que en el punto anterior recriminamos lo mismo y en el punto anterior no lo cambiaron. ¿Tan difícil era hacer esto? Yo creo que no era tan complicado. Que ahora ya pusieron cosas de más a todo esto. Pero bueno, no me voy a poner ni ahora a analizarlas. La semana pasada, el día 11, hubo una comisión informativa. Yo no sé si algún miembro aún no se enteró de lo que es una comisión informativa, pero una comisión informativa es para informar de lo que se lleva al pleno, ¿no? Cada concejal correspondiente o responsable del área tiene que informar. Y es que últimamente me doy cuenta de que, da igual, se pregunte lo que se pregunte, la señora Villar hizo una serie de advertencias, preguntó una serie de cosas, nadie dijo nada, todo el mundo se calló, la retiramos del orden del día. Lo retiramos del orden del día. Sorpresa, comisión informativa para hoy a la 1 de la tarde. Y se vuelve a traer el punto y otro más. Y aún por encima no se trae este informe que se trae ahora. Entonces, ¿para qué fue la comisión de hoy por la mañana? Me pregunto yo. Para cobrar. Exactamente, para cobrar. Es que es la primera legislatura en la que estoy, sinceramente, que se hacen plenos y comisiones a tutiplén sin tener ni sentido, porque la comisión era la semana pasada. ¿Era necesaria la comisión de hoy? Si total no estaba completa. Y para eso, para otro punto que se trae, es que no se trae ni completo tampoco. Dice la secretaria que no se puede traer el pleno y se quita también de la comisión. Entonces, ¿qué justificación tiene la comisión de hoy? No sé, bueno, a lo mejor me la pueden contestar ahora, no lo sé.
Bueno, viendo el informe del interventor y que está en cierto modo nosotros lo que habíamos cambiado, visto por encima, vamos a votar a favor. Aunque, por cierto, que se me había olvidado, esta sentencia que también me gustaría preguntar, bueno, preguntar no, porque ya el año pasado lo hablamos antes del presupuesto, cuando se estaba elaborando, es de marzo del 2016. Esta partida yo creo que debía estar recogida en el presupuesto del año pasado, ¿no? O podría haber estado. Nada más. Intervencións? Sí. Sí. Bueno, efectivamente traen aquí unha modificación orzamentaria por 300 algo mil euros, que non topo ahora a cantidade exacta, 341.478 euros. Unha parte é para recoñecer as obrigas da obra da ETAP, unha parte desas obrigas, o 50%. Hai que decir, facer memoria aquí, porque vostede, señor alcalde, só diu que lle interesa, polo tanto, convinte que xa que se nos expliquémonos correctamente. Parece mentira que vostede, estando na corporación municipal e xa habendo tratado este tema moitas e moitas veces, pois omita datos que son bastante importantes, que os omita o concelleiro que está aquí fai poucos meses, pois bueno, que non sabe, pero vostede sí que sabe. Polo tanto, ten bastante importancia que omita esa información. Con respecto á partida da estación de tratamento de agua potable, efectivamente, o Concello comprometeuse a pôr o 20% daquela obra. Efectivamente, tiña que haber pagado porque se solicitara no ano 2013 a finais un aprazamento para setembro do 14 para setembro do 15 do 50% desas obrigas. Chegado o finais do ano 2014, o Goberno que estaba naquel momento veuse imposibilitada a facer fronte a esa primer parte da débeda da obriga e solicitou un novo aprazamento que eu penso que nunca chegou a ser comunicado por escrito, penso eu xa non o cheguei a ver, porque neste Concello condeouse a unha sentenza dunha empresa que ascendeu a 700.000 euros con intereses incluídos. Por lo tanto, o Concello tiña que decidir naquel momento entre pagar a sentenza ou atender o pago que había da estación de tratamento, que eran 138.000 euros. E como era unha sentenza, atendeuse primeiro a finais do ano 2014 o principal e no ano 2015 a principios a parte dos intereses, en total máis de 600.000 euros. Ese é o motivo de que estivera sin pagar. Agora ben, o que me sorprende é que veñan vostedes aquí a recriminarnos que non pagáramos en prazo ou que non cumpríramos ou que solicitáramos o aprazamento cando vostedes, dende o ano 2015 que lle notificaron que se debía, o que fixeron non foi contabilizalo. Non, o que fixeron foi pedir outro aprazamento. O sea, están nos acusando a nós de que pedimos un aprazamento porque naquel momento tiñamos unha xustificación, unha moi importante xustificación, que era unha sentenza de máis de 600.000 euros que condearon ao Concello, pediuse un aprazamento e a nós critícasenos. E resulta que vostedes poden solicitar outro aprazamento tamén, como así fixeron, para facer frente a esta débeda no ano 2016 e no ano 2017. Por lo tanto, a ver se utilizamos a mesma vara de medir aquí para todos. Tamén lle teño que decir que ao primer pago xo incumpriron vostedes, porque tiñan que haber pagado o 30 de setembro do ano 2016, tal como pon o escrito que lle envía a Xunta e como se comprometeron vostedes, supóñome que por escrito, non o sei, e non pagaron. E non pagaron tampouco en decembro do 2016, porque está pendente de pago na liquidación, e senón vayan revisar os datos da liquidación que nos facilitaron. Por lo tanto, mire, fraccionaron vostedes tamén, estánnos acusando a nós, comprometeronse a pagar o 30 de setembro o primer pago e non o pagaron, a día de hoxe non sei se o pagarían ou non. Os datos que temos son a 31 de decembro do ano 2016 estaba sen pagar. Co cal, os intereses que calcularon a 30 de setembro vanlle vir un recálculo deses intereses para que fagan frente a eles. Logo, a culpa tamén será do Partido Popular, e senón esperemos e verá como temos razón. Polo tanto, hai unha xustificación de por que non se pagou, isto non foi un capricho. Por outro lado, aquí trátase de dar cobertura tamén a outra sentenza que hai da empresa Construcións Crespo por 203.000 euros, que non todo é principal. Aquí está unha parte principal
é dicir, o importe das facturas que se deixaron de pagar, que son 2 certificacións, e outra partida importante, que son aproximadamente 60.000 euros, corresponde aos intereses desde o momento que se deixou de pagar hasta que saiu a sentencia. Tamén quero aclarar, porque vostede tamén pasa así por encima porque lle interesa, que a sentencia que había no Concello a 30 de abril de 2015, a sentencia que se dictou o 30 de abril de 2015 non chegou ao Concello hasta finais de maio, e non era unha sentencia firme, por iso o goberno anterior non poido facer nada, non actuou, non fixo nada, non recoñeceu nada, pero que vostedes teñen a sentencia firme dende marzo do ano 2016 e tampouco fixeron nada, entón non sei que nos están acusando, porque non ten sentido. Vostedes non recoñeceron no orzamento do 2016 a obriga dos 203.000 euros porque xa tiñan a sentencia firme dende marzo do ano 2016 e vostedes aprobaron un orzamento en xullo do 2016 e non a recoñeceron. E resulta que a culpa é do PP. Hombre, pois xa mo explicará ou explíquello vostede aos veciños. Vostede, para aquí lo que quere, pasa de puntillas. Entón, mire, aquí hai que decir toda a verdad, porque vostede mencionou aquí e acusou o anterior alcalde de delito por non haber pagado as facturas, neste caso do ano 2016, dunhas obras executadas no ano 2006, e acusou de delito. O sea, delito ten vostede coas súas verbas o que di. Iso sí que é un delito. Unha persoa ou un concelleiro que leva tantos anos nesta corporación e que sabe cal foi a situación deste concello, parece mentira que poida falar en esos términos. Parece mentira. E que acusa un exalcalde, porque o mismo farán con vostede cando marche daqui. Farán o mesmo tipo de acusación. Se a vostede lle parece que iso é unha acusación que procede, pois discrepo de vostede, vale? Discrepo. E mire, vou aclararlle. Vostede sabe perfectamente que se non se pagou no ano 2006 é porque no ano 2006 e no ano 2005 retívose os ingresos do Estado o 100%. Por qué? Porque estaba a Seguridade Social sen pagar e sen contabilizar, señor concelleiro. Por iso non daba o remanente negativo de tesourería. Por iso non daba, porque estaba sin contabilizar. E por aquí pasaron os gobernos do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista e tampouco contabilizaron. Porque aquí hai para todos, Se quixeran contabilizalo, podían. E se quixeran empezar a pagar, podían. E por iso o remanente daba como daba. Entón, primeiro, instrúyase, porque un concelleiro de Facenda ten que saber e falar con rigor. Non pode falar como se estuvera vostede na plaza, Ten que falar con rigor, Polo tanto, mire, ese é o motivo de que non se pagara, señor Represa, se vostede sábeo. O mellor el non o sabe, pero vostede sábeo perfectamente porque estaba aquí. E vostede sabe tamén que se retivo 100% da participación dos ingresos do Estado, que viñan sendo 3,5 millóns de euros aproximadamente, que para este concello era supervivencia e era a liquidez que tiña. E hubo que botar man doutros cartos que chegaban de outros sitios para atender os pagos máis eminentes, que os pagos máis eminentes determinabos a señora tesorera municipal. Hai unha prelación de pagos, e primeiro paganse as nóminas, e logo paganse o Estado, e logo paganse as sentencias, entende? E logo paganse as facturas das obras. E iso foi o que pasou. E vostede sábeo, en cambio, ten a cara de acusar aquí e de calificar como calificou o que fixo o anterior alcalde, que, pois a verdade, pois queda vostede fatal. Mire, con respecto a construcións Crespo, efectivamente, hubo un expediente, antes dese expediente de prescripción, hubo un plan de pago a proveedores, que foi un mecanismo que habilitou o Estado no ano 2012, en marzo, e esas facturas, todas esas facturas, porque hai que decir que estas dúas certificacións que suman 146.000 euros que quedaron sin pagar do ano 2006 estaban na contabilidade. Non é que non estuveran, nin estuveran escondidas, nin nada que se parece, estaban contabilizadas. Pero cando foi o plan de pago a proveedores, a señora interventora habilitada nacional certificou que esas obrigas estaban prescritas e non se puderon incluir no mecanismo do plan de pago a proveedores. E vostede estaba ali tamén naquelas reunións, e senón estou aquí a refrescar a memoria.
E non se ría porque non estou dicindo cousas de broma, estou dicindo cousas serias. Vale? Iso foi o primer pago, e por iso non se pagou. A finais dese mesmo ano, vostede acordarase, porque saíron na prensa moito, que o Estado, o Ministerio, cando enviamos o plan de axuste, recriminounos que había moitos saldos erróneos na contabilidade. E a finais dese ano, aquí presentouse este pleno un expediente de prescripción, tanto de obrigas como de dereitos. E truxose este pleno. Entre esas obrigas, viñan as famosas obrigas de construción Crespo, porque a interventora municipal informou que estaban prescritas, e que había que incluílas en ese expediente, e incluíronse nese expediente. E non é que o expediente aprobara o PP, non, señor. O expediente aprobou no pleno municipal desta corporación. O pleno, señor Represas. E vostede non votou en contra tampouco, por tanto, non sei por que está aquí agora dicindo que foi o PP. Non, fomos os que formábamos a corporación municipal naquel momento. E porque había informes que avalaban o que aquí se estaba a facer. E era o informe da señora interventora municipal, que por segunda vez dicía que esas obrigas estaban prescritas. Iso foi, por iso se truxo a prescripción. E a partir de aí, a empresa Crespo, en febreiro do ano 2014, presentou no xulgado unha reclamación para reclamar esas obrigas. A partir de aí, foi cando, finalmente, saiu unha sentencia o 30 de abril do ano 2015, que non era unha sentencia firme, e durante a cal, antes de sair esa sentencia, o señor asesor xurídico cos seus informes, porque o asesor xurídico, se non fora unha cousa que houbera que recurrir ou que se pudera, ou que non tuvera informes que avalaran o recurso, non houbera presentado o recurso, e presentou aclaracións, e vostede sábeo, e dígolle máis, se tan seguro tiñan que non había que recurrir, por que o 30 de abril do ano 2015, cando chega a sentencia, por que vostedes recurren e presentan posteriormente un recurso de apelación a esa sentencia? Por qué? Por qué? Se consideraba que había que pagarlle. Por qué? Pois porque o señor asesor xurídico habrálle amparado con un informe dicindo que cabía un recurso de apelación. Entende? Por iso se produxe ese recurso de apelación. Entendo eu. Sabrá vostede ou explíquenos vostede, porque iso é de marzo de 2016 e eu non estaba aquí en marzo de 2016 no goberno, por suposto. Polo tanto, mire, vostedes novamente están a facer exactamente o que fixo o anterior goberno, porque o que están a facer é intentar apelar mentres cabe a apelación, que me parece perfecto, porque este Concello non ten por que pagar máis do que lle corresponde, ten que pagar as súas obrigas, pero non máis do que lle corresponde. Por lo tanto, mentres hai unha posibilidade de apelar, apélase. Pero logo, están as sentencias firmes, que agora sí que con vostede, dende marzo de 2016, está a sentencia firme, e resulta que vostedes non recoñecen esa obriga no orzamento, e recoñecen outra serie de gastos e adquiren outros compromisos de gasto antes de recoñecer esa sentencia. Pois agora a culpa é vostede. A xestión está facendo a mal vostedes son os que están gobernando agora, non somos nós. Non se pode ir vostede o ano 2000 non sei canto para falar de que a xestión era doutros que estábamos. Por lo tanto, señores, póñanse a traballar, iso é o que teñen que facer, póñanse a traballar. A situación, mire, señor Represa, vou dicir de corazón, esa señora está interrumpindo, é a verdad, e vostede non fai nada, é a mesma señora sempre, eu non sei. Bueno, a situación que teñen vostedes agora non ten nada que ver coa que había no 2006, ni coa que había no 7, ni no 10, ni no 11. A situación que teñen vostedes agora é unha situación prácticamente saneada. Non está saneada, pero prácticamente... Silencio. Calquer persoa... Perdón, señora Villar. Si quere continuar no pleno, tendrá que estar en silencio. Se non, tendrá que abandonar. Continúe. Bueno, con respecto ao informe que nos entregaron do señor interventor, eu non tiven tempo de lelo por encima, vostede estive explicando, non digo que non sea válido, o que pasa que eu aquí hai un párrafo que di que a partida orzamentaria 011 de débeda pública correspondente a xuros de demora foi aplicada na súa maior cantidade ao pago de xuros correspondentes ao Fondo de Financiamento para pago a proveedores no ano 2016, e digolle que non é así.
nesta partida ao importe máis importante que hai, non é o dos intereses do Fondo de Financiación, que xa quedaba pouco de principal e os intereses non son tan elevados. A partida máis importante que hai aquí é o recálculo que fixo o xulgado de construcciones Vale, da deuda de construcciones Vale. Polo tanto, este informe vai me permitir que teña as miñas dúbidas, pero bueno, acepto, pero xa ten aí un erro que non se corresponde. E, finalmente, a noso voto neste caso vai ser tamén abstención polo mesmo motivo que lle manifestei anteriormente. Mentre non se corrixa a situación que existe de ilegalidade neste momento derivado do remanente negativo de tesourería, as nosas votacións van a ser abstencións ou votos en contra mentre iso non se corrixa. E, señor concelleiro, vostede aquí non ten ningún orzamento aprobado, vostede ten un orzamento prorrogado. E o que di a lei, o artigo 193, é que ten que traer vostede un orzamento a aprobar por esta corporación a partir dese informe da liquidación, non un orzamento prorrogado, vale? E nada máis. Ben, si, logo tendrá... Un minuto. Pero logo continúa o debate por alusións tamén. Logo continúa o debate por alusións, procede nesta primeiro... Sí, que sí, podrá procede en primeiro lugar, se lle dou agora a palabra, tranquilo. Votar a urxencia desta proposta por non estar dictaminada antes da convocatoria da orden do día e a continuación pois xa contestaríamos as cuestións que saíron aquí. Esta votación é só a favor da urxencia de que se continúe co debate con este tema. Votos a favor da urxencia? Votos en contra? En contra da urxencia, vale. Abstencións? Ben. 7 votos en contra da urxencia e 2 abstencións. Señor González Solla, ten a palabra. Ben, vou a fazer unha breve intervención por alusións. Non iba a intervir neste punto, pero creo que as acusacións que fai vostede, responsabilizándome dun pago dunha certificación de obra, pois creo que merecen unha explicación, polo menos, ao que vostede dixo. En primer lugar, respecto a certificación da empresa Construcciones Crespo, como ben sabe, é certo que se pagou a primeira certificación e quedaron a segunda e a terceira. Pero tamén, igual lle explico aquí a concelleira, a ver, se non se pagaron, todo o mundo sabe que no ano 2004, 2005, 2006 e 2007 a este Concello e ao Goberno que estaba daquela se lle retuvo o 100% dos ingresos do Estado. Estou falando de máis de 300 e pico mil euros que eran daquela, agora é bastante máis ao mes. E só vou lle dar a lectura dun escrito que debe ter por aí, que é da Tesorería da Seguridade Social, donde di que dende o ano 2004 hasta novembro de 2007, que foi en decembro cando se firmou o convenio co resto que quedaba desa deuda de máis de 11,7 millóns de euros da Seguridade Social solo, pois di claramente aquí que dende o ano 2004 hasta novembro de 2007, na tramitación do expediente ta premio frente a ese Concello por impago das cotas da Seguridade Social, se minorou a deuda mediante a retención mensual en participación do Estado do 100%, pagándose un total de 8.025.224,29. Ante esa situación, como ben lle dixo aquí, non é que eu decida que se pague esta factura non a outra. Había que pagar as nóminas, que era o prioritario. Os traballadores do Concello Pontareas, dende o ano 2004 hasta que eu me marchén, cobraron a nómina puntualmente e todos os 28 de mes. Eu digo así para que o sepa tamén. E, en segundo lugar, mire, eu non fago os expedientes de prescripción. En todos os informes das contas, incluso eu aprobei contas do ano 2000, 2001, 2002, 2003, que estuveron vostedes, e parte do 2004, que tamén estuveron vostedes, as aprobei cando cheguén, que non eran contas miñas, que incluso vostedes votaron en contra das súas propias contas. E en esas contas, señor concelleiro, tampouco aparecían eses 11, e pico millóns da Seguridade Social, igual que non aparecía a débeda coa tesorería, con Facenda do Estado, nin aparecía a débeda con Facenda da Xunta, e moitas cousas máis. Por lo tanto, eu serei responsable dos 11 anos. E nos 11 anos, polo menos que estuve eu de alcalde, señor concelleiro e señor alcalde, e que lle quede aquí a todo o mundo claro, intentouse pagar todo o que se pudo e máis.
E saben vostedes que se pagou moitísimo, moitísimo. Por lo tanto, é unha débeda, se agora por 300 e pico que suman estas dous facturas, estas dúas débedas que me dixen usted, creen que, bueno, pois botarnos a culpa de todo o que se pagou, creo que non é así. Primeiro, porque na Xunta nos tiñamos un aprazamento e xa lle explicaron aquí. E segundo, respecto a construcciones, vale, pois se intentou meter no plan de pago a proveedores, pero como era unha cuestión que estaba vía judicial, pois como ben saben, a interventora non o incluiu. E que quede claro que, como digo, eu non fago os expedientes de prescripción, nin os facemos por facer. En todos os informes de intervención de peche de contas sempre se dicía que había que facer unha regularización en canto a iso. E, por último, falan vostedes de moitísima débeda. Efectivamente, había moitísima débeda. Eu lle podo dicir que superaba máis de 20 millóns cando eu entrei no 2004. Ben, pero miren, a día de hoxe, vostedes saben que esa débeda se reduciu, pero considerablemente. Cando queiran faremos un pleno extraordinario para falar disto. Pero tamén, o que tamén lle digo, é que, mire, polo menos neses 11 anos se rehabilitou este concello que estamos hoxe aquí. Non sei se os conocían antes como estaba isto. Sí, non, miren para este teito, miren para onde queiran. Non, non é unha cuestión, pero usted fixe unha acusación moi grave, vale? Entón, para que sepa onde está o diñeiro, vostede dicía onde está o diñeiro, como se me roubara o diñeiro, vamos, por favor. Reformouse un auditorio, fixeronse centros culturais en todas as parroquias, fixose saneamento, mellorouse o mercado, etcétera, etcétera, etcétera. Sí, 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 nada máis. Le pediría que retirara esas palabras que dixo. Ben, si volve a interrumpir, tendrá que abandonar o pleno, señor Estévez. Queda advertida. Hubo en algún momento que fixeron referencia, incluso como si 11 meses fora culpa de moito, ainda que despois creo que se deron conta que é facer o ridículo referirse a 11 meses, que non hai o que hai son os informes que hai, e os informes son as contas oficiais, e iso que está aí, como lle indicaba o concelleiro de Facenda. Pero cando queiran falar de 11 meses, traian documentos oficiais que proben que aqueles 11 meses foron un auténtico desastre para Pontareas, non? Porque, bueno, eso a mí me encantaría que deran ese paso, porque ninguén o cree, e o peor que lle pode pasar a un político é facer o ridículo. E eu xa teño afirmado eso en repetidas ocasións, que non hai ningún informe sobre esa cuestión, en canto a que durante 11 meses a débeda que tiña ao principio e a débeda que tiña ao final o Concello fora maior, todo o contrario, foi menor. E se non, presenten un documento oficial que desminta eso. Pero se están referindo a que tuvo unha sentencia e tuveron que pagala. Pero se aquí gobernaron toda a vida ustedes, aquí gobernou toda a vida o Partido Popular. Entón serían sentencias de gobernos do Partido Popular anteriores. Claro, é que, é que todo o excusan nunha cuestión, pero quen gobernou antes? É dicir, é que caiu, como dixo un día a señora Villar, señor González Olla, non lle dé o micro, a ver, que non encenda o micro, que si estamos centrando, pero hai que fixeron unha intervención que non lle cortei nada, falaron todo o que quixeron falar, e hai cousas que non se poden calar. Vamos a ver, escudáronse todo en que hubo sentencias que cumplir. Se hubo sentencias que cumplir, é que hubo contratos de deudas anteriores que alguén non pagou. E quen non as pagou? Quen gobernou toda a vida en Pontareas? E quen foi? O Partido Popular. Entonces, a ver, bótense a culpa a ustedes a sí mismos. Sí, a señora Villar naquele momento non estaba, pero a señora Villar ten que ser responsable do partido no que está militando. Pero tamén son responsable do ano 2003 a 2004, plenamente, e xa o expliquei. Traen un documento oficial sobre a xestión deses 11 meses, que estarei encantado porque presumo de haber gobernado en Pontareas, neste caso eu non, pero os meus compañeiros naqueles 11 meses. Decía
E, bueno, os papeles están aquí. Se quere, señora Villar, iba a desplazarme ao despacho a traerlle orixinais, pero casi non vale a pena por non retrasar isto. Pero voulle dar algúns datos concretos que antes non quixen lelos, vou ler algúns para que quede constancia, ademais, as datas e os importes que son. Cando se fai un convenio con outra administración, hai que, ustedes falan de reter o diñeiro para pagar, pois claro que tiñan que haber feito, comprometido ese contrato para pagar eso. E se tiñan esa deuda coa Seguridade Social e tardaron non sei canto tempo, haber feito a negociación coa Seguridade Social antes ou buscar outras vías de solución. Ustedes ou os que levaron o Concello a esa situación. O que indicaba que ese contrato con Crespo do ano 2006 foi de 270.445,44. E iso era para mellorar a Estrada Nacional 120 entre os kilómetros 649,5 e 651, que despois pasaron a ser vías municipais. Vamos a ver, decía que hubo unha sentencia do ano 2015 e que recurrimos nós, señora Villar. O recurso foi presentado por vostedes o 28 de maio de 2015, sí, despois das eleccións municipais de 2015, pero o goberno actual tomou posesión o 13 de xuño de 2015. Por lo tanto, na xunta de goberno da que vostede formou parte, e a partir da proposta do informe da asesoría xurídica, vostedes recurriron esa decisión. E naquel momento había un recurso de apelación posible, utilizárono. Bueno, podría ser correcto que utilizaron, pero non o utilizamos nós, foron vostedes os que utilizaron. E cando chegou a sentencia, con esta empresa, con administrador concursal, a asesoría xurídica, bueno, tardou certo tempo en porse en contacto con o administrador concursal para concretar como se podía acordar o pago desta sentencia. O que si non podíamos facer en 2016 era pagar todas as deudas que quedaran sin pagar e atender absolutamente todo e, encima, non pechar, evidentemente, ningún servicio, atender ben todos os servicios municipais. Neste caso, foi materialmente imposible poder atender esa sentencia no ano 2016 e, por parte do administrador concursal, non houve problema en esperar a que o puidéramos aprobar neste ano. Iso foi o motivo, non hai ningunha outra cuestión. Pero non é que nós non puidéramos cumplir algo que viña atrás, claro que non puidemos cumprilo, pero non podemos cumprilo por atender sentencias de sucesivas deudas comprometidas por ustedes. Iso foi o que pasou. Por lo tanto, eu seguir rizando o rizo dunha cuestión que xa lle detallei ben claro, que provén dun contrato que vostedes non cumpliron e que agora temos que atender con intereses de demora, eso está máis que claro, non hai ningunha dúbida. Diga as disculpas que queiran decir e refíranse que son informes de non sei que, feito por non sei canto. O claro e contundente é que un contrato feito por vostedes con financiación do Ministerio de Fomento que non pagaron e agora temos que pagar con elevados intereses de demora. E había un acordo xudicial do ano 2008, máis alá do que fixeran os Departamento de Intervención ou Tesorería no seu momento, que vostedes coñecían, que vostedes firmaron e que vostedes incumpliron. E, polo tanto, se hai unha proposta de prescripción dunha deuda que está na contabilidade, que ademais é como consecuencia dunha sentencia xudicial e vostedes prescriben, estánse contradicindo vostedes mesmos que foron os que firmaron ese acordo no ano 2008. Entón, se xa eran inconscientes hasta ese aspecto, pois así se entende a veces como estaba a situación económica deste Concello. Como todo o demais xa se explicou con detalle anteriormente, non é necesario engadir máis argumentos. Agora, o que temos que atender é o pago do que vostedes non foron capaces de atender no seu día con elevados intereses de demora. Máis intervencións? Sí. Yo no me voy a ir por las ramas como se fue ahora aquí esta sesión. Yo lo que quiero saber, y ahora es que me acaba de llamar la atención que votamos la urgencia de esta propuesta, quiero saber para qué valió la comisión de hoy por la mañana. Si alguien me puede responder, lo pregunté antes, nadie me respondió. Me gustaría saber para qué sirvió la comisión de esta mañana. Los informes no estaban,
por mucho que se dictaminara, por lo que acabo de ver, había que votar igual la urgencia, o sea que la comisión entonces no tuvo sentido. Y si me lo pueden explicar, pues lo agradezco. Brevemente, solo esa cuestión, o informe de intervención que ten data do día 11, que foi coa convocatoria na comisión informativa. Cando se retirou debido a que tiña un erro de transcripción dos datos e que eso motivou que non se puidera dictaminar naquela comisión. Ademais, hubo esa petición de que por parte do interventor accidental aclarase que efectivamente non se poñía en cuestión con esa modificación de crédito retirando esas partidas, atender todos esos departamentos onde se retira esa parte porque corresponde basicamente a vacantes de persoal e o que tiña sentido era dar este conocemento desta proposta e co informe do interventor con esa corrección que se puxo de manifesto na comisión anterior. Sí, pero es que... A ver, señora Presas, se pidió aquello en aquella comisión. Decidieron retirarlo de la comisión por estar incompleto. No dijeron que lo iban a corregir para el Pleno. Lo retiraron. Que pudieron haber dicho, lo vamos a modificar para el Pleno, como en otros tantos propuestas. Después, al llegar al Pleno, o antes, nos dan el informe corregido. Pero es que la comisión de hoy fue para darnos un informe corregido que al final no estaba corregido, que nos lo acaban de dar ahora. Y que por encima dictaminarlo tampoco valía para nada, porque acabo de votar la urgencia. O sea que no... Sigo sin entenderlo. Nese mismo día, na Xunta de Portavoces, comuniquei que iba a convocar a comisión informativa con eses informes. E por eso se convocou. Non foi algo que se fixera sin comentarlo na Xunta de Portavoces ao rematar as comisións informativas. Máis intervención? Sí, pero se supone que tenía que venir hoy por la mañana con todos los informes. A ver, es que parece que me está tomando el pelo. De verdad, mira, lo dejo ya, sinceramente. Señores do Goberno, aquí o que estamos a tratar é a súa xestión. A súa xestión, que levan 2 anos xestionando, 2 anos, e siguen vostedes falando da etapa da currucaca. Mire, esta proposta que traen aquí son dúas cuestións. Por un lado, o pago da estación de tratamento de agua potable, 300 e pico mil euros en 2 pagos. Fraccionamento que piden vostedes. O mesmo que fixo o Partido Popular, pero están no criticando, e eu volto a decir o mesmo. Vostedes están pedindo outro fraccionamento. Fixan 2 prazos para pagar e non cumpren o primer prazo xa. O 30 de setembro do ano 2016, este goberno tan eficaz na súa xestión ten pendente de pagar á Xunta de Galicia o importe dos 138.000 euros, o primer pago e os intereses. Desde o 30 de setembro e a 31 de decembro deste ano 2016 tíñanos sen pagar. Polo tanto, xestión eficaz, cero. E outro punto que se trae neste expediente, Construcións Crespo. Teñen a sentencia firme dende marzo de 2016, pasou un orzamento polo medio, non o recoñeceron esas obrigas. Pasou todo o ano e non o contabilizaron. E agora están aquí, chegan e queren botarlle a culpa a uns e a outros e a Pepito dos Palotes. Pois mire, a culpa é de vostedes, que teñen isto sen contabilizar e sen recoñecer. E veixen de botar culpas a nadie máis. Levan vostedes máis de 2 anos ou 2 anos gobernando. Non teñen máis que xestionar este Concello. Por lo tanto, sentimos moito, pero acabouse o discurso este de a culpa e a culpa. A culpa é de vostedes que están xestionando, nada máis. Ben, vamos a pasar a votación. Non quero abrir novos debates coa señora Villar, pero, en fin, coas súas expresións se retratan querer que en 2 anos solucionemos a desfeita de décadas. Bueno, calquera entende esta cuestión e os veciños enténdeno ben. Fraccionamento, vostedes pediron e non o cumpliron. Nós pedimos fraccionamento e o cumplimos e por iso se trae a pleno para pagar e acabar
con esta sangría. Pasamos á votación. Votos a favor da proposta. Votos en contra. Abstencións. Ben, queda aprobado e facemos un descanso de uns minutos para logo continuar o pleno.
Ben, continuamos co pleno. Vale. Continuamos co pleno. O seguinte punto da orde do día o punto cuarto ten dous apartados. O primeiro apartado é unha moción de ACIP para a colocación de sinais para a circulación de ciclistas e o apartado B é unha proposta do Goberno do 8 de maio respecto á sinalización das estradas para a seguridade viaria dos ciclistas. A moción presentada en primeiro lugar foi a da CIP. Ten a palabra o señor Gregores para presentar a proposta desa. E despois, como estas dúas cuestións as debatimos conxuntamente, pois a proposta presentada polo Goberno. Ben, gracias, señor Bresas. Boas noites. Ben, o 21 de abril a CID presentou por rexistro esta moción, unha moción para mellorar a seguridade vial cara aos ciclistas, que despois farei a exposición desta moción. Pero antes quero facer mención aos seguintes acontecementos. Ben, como dixen antes, a CID rexistra a moción o 21 de abril e o Goberno saca unha nota de prensa o 22 de abril, a cal, pois, esa nota de prensa dice así: Pontareas utilizará vías secundarias para crear tramos con preferencia ciclista. Aprovechará carreteras de titularidad municipal para limitar la circulación de los coches a 20 km por hora. Iso é o que dice, pois, a portada desa nota de prensa do día 22 de abril. Neses días convocan os colectivos ciclistas para o día 24 de abril ás 9 da noite no Salón de Plenos. Ao día seguinte, día 25 de abril, o Goberno saca outra nota de prensa, o cal, esa nota de prensa que teño aquí, dice en portada: clamor en Pontareas en pro de vías seguras para ciclistas. Bueno, venres, día 12 de maio, un representante do Club Ciclista Pontareas presenta por rexistro pois unha proposta conxunta en base representando a todos esos colectivos da reunión do 24 de abril. Ben, está claro que na comisión que tuvemos o xoves, o día 11, pola mañán, non se puido dictaminar, non se puido tal, porque non estaba registrada. Pero, bueno, supoño que o Goberno, o día de hoxe, pois terá constancia desa moción que registraron os colectivos ciclistas, aínda que fora, pois, posterior, non? Nos reunimos na comisión o día 11, eles deronlle registro o día 12. Se é así, supoño que o Goberno xa terá constancia, non? Terá constancia dese escrito, desa sugerencia que se fixo por rexistro. Nós, a CID, facemos unha proposta ao Pleno. A proposta é a seguinte: nós retiramos a nosa moción, máis o añadido realmente que deberían de retiralo vostedes, conto como añadido a nosa moción, é que se debate, que se vote a que os colectivos pois realmente presentaron. Se non é así, eu paso a ler a proposta de ACID. Señor Presidente, esa é a miña proposta. Si quere, ben,
eu non expoño a miña proposta se vostedes, conxuntamente, nos propomos retirar a nosa moción conxuntamente co añadido do Goberno e que se vote pois realmente a proposta dos colectivos. Señor Gregores, defenda a súa proposta, a súa moción, e sobre esta cuestión, como vai intervir a concelleira de Seguridade e ten a proposta presentada polos clubes ciclistas. Vou dar lectura a... Como ten a proposta presentada polos clubes ciclistas, xa ela intervén sobre ese tema. Defenda a súa proposta de lectura. Eu fago esa proposta retirándoa, pero sempre cando vostedes tamén retiren se respete o colectivo. É dicir, se o colectivo dá unha opinión, pois se ustedes non consideran, eu vou dar lectura á proposta de ACID. Ben, Pontareas ten unha gran representación no deporte do ciclismo. Durante moitos anos foron os ciclistas que levaron o nome de Pontareas alá onde fosen, obtendo grandes éxitos deportivos como gañadores da Volta a España, clásicas, carreiras por etapa, etc. etc. Ademais, é un deporte practicado por moitos veciños de forma habitual, o cal afecta a un maior número de aficionados. O perigo de convivir nos adestramentos e saídas dos aficionados á estrada cos vehículos expoñen diariamente aos ciclistas a un risco maior de accidente, que nos últimos anos vese incrementado en toda a comunidade galega e moitos con resultado de morte. Postos a lembrar nestes últimos días, foron varios os ciclistas pontareáns implicados en atropelos, o último deles, José Teixeira, moi vinculado ao ciclismo pontareán. Os colectivos ciclistas levan anos demandando melloras, tanto a nivel de infraestructuras como de señalización viaria, que ao día de hoxe poucas son as administracións implicadas. Pontareas ten unha gran afición por este deporte e, con todo, non ten ningún kilómetro de carril bici. O Concello non está a facer ningún tipo de campaña nin difusión en este sentido, olvidándose da importancia que este deporte ten para este Concello. Por todo o exposto, propomos ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Instar as administracións competentes, Ministerio de Fomento, Xunta de Galicia, Diputación Provincial, das cales dependen as devanditas vías, a colocación do modelo de sinal adxunto en varios tramos das vías. Realmente, o que nos estamos pedindo é que se coloquen nas estradas esas das distintas competencias unha sinal como esta que pois advirte de que carretera frecuentada por ciclistas é que debe circular con precaución e que a separación no caso de adiantamento é dun 1,5 metro de separación lateral. De momento nada máis. Sí, señora Fernández, ten a palabra. Gracias, presidente. Boas noites a todos e a todas. En primeiro lugar, quero dicirlle que sí temos constancia do escrito presentado por os clubs ciclistas. O escrito que eles presentan ven prácticamente reflexado todo na nosa proposición, tan solo habería que facer un engadido ao punto 6º, incluindo as estradas que eles solicitan como primeira medida de actuación para levar a cabo esta seguridade para os nosos ciclistas.
evidentemente, falar de ciclismo e falar de Pontareas. A nosa vila é un referente para o ciclismo non só galego, senón tamén a nivel nacional. Contamos con 3 gañadoras da Volta a España, Delio Rodríguez no ano 1945, Emilio Rodríguez no ano 1950 e Álvaro Pino no ano 1986. Pero temos moitos máis ciclistas profesionais que saíron daqui da nosa vila. A presencia de ciclistas nas estradas, sobre todo os fins de semana, e en especial nos meses de primavera e verán, é unha realidade que require unha actuación por parte das administracións. Así, a Consellería de Seguridade Cidadá e Mobilidade, xunto coa de Deportes, puxeron en marcha un proxecto destinado a conseguir vías seguras para a práctica do ciclismo tanto afeccionado como profesional e garantir así a seguridade dos numerosos particulares e clubes que practican este deporte na nosa vila. Este proxecto conta coa colaboración, aportación e asesoramento dos distintos clubs ciclistas de Pontareas e de persoas estreitamente vinculadas ao ciclismo, como exdirectivos da Federación Española de Ciclismo e da Federación Galega de Ciclismo. As bicicletas, xunto coas motocicletas, son os vehículos máis vulnerables para os usuarios das nosas vías. Así, máis de 3 millóns de cidadáns, é dicir, 1 de cada 10, emprega a bicicleta a diario ou case a diario, unha cifra que aumenta ano tras ano. O uso da bicicleta xenera emprego e saúde e pode ser un atractivo turístico. Pese a que o maior número de accidentes de tráfico con víctimas usuarias da bicicleta prodúcese nas vías urbanas, é nas interurbanas onde a lesividade é maior e onde se producen o maior número de falecidos. Resulta preocupante tamén que unha porcentaxe moi elevada da cidadanía descoñeza a normativa sobre circulación de bicicletas. E por iso, porque a nosa filosofía ten que ser a de compartir a vía, unha das prioridades desta concelleira é transmitir mensaxes aos distintos usuarios de vehículos para que interioricen o respecto e o cumprimento da normativa de tráfico para que a convivencia entre todos sexa pacífica. As infraestruturas cumpren unha función de mobilidade e tamén serven para facilitar actividades de ocio e tempo libre, ofrecendo alternativas equilibradas para o acceso e uso dos espazos naturais no territorio. Ao mesmo tempo, a Xunta de Galicia ten anunciado diversas actuacións de construcións de sendas peonís e ciclistas nas zonas con estradas da súa competencia, sen que se pronunciara sobre ningunha actuación deste tipo nas estradas autonómicas que cruzan o termo municipal de Pontareas, cando cada vez son frecuentadas por máis ciclistas e tamén por peóns. Esta proposición que se trae ao Pleno encádrase dentro da aposta do Goberno de Pontareas por a seguridade vial e polo apoio ao deporte en xeral e ao ciclismo en particular. Así como tamén responde ao compromiso deste Goberno para ir introducindo paso a paso na nosa cultura unha cultura sostible de mobilidade urbana. Polo exposto, solicito ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. 1. Instar a Xunta de Galicia, a Deputación de Pontevedra e ao Ministerio de Fomento a realizar a sinalización das estradas frecuentadas por ciclistas, incluindo nesa sinalización a separación regulamentaria a fin de mellorar a seguridade no uso da bicicleta. 2. Instar a Xunta de Galicia e a Deputación de Pontevedra a realizar un estudo sobre a limitación da velocidade nas súas estradas, certos días á semana, para favorecer a utilización polos ciclistas das vías provinciais e autonómicas de forma segura. 3. Instar a Deputación a realización dun plan provincial de vías ciclables. 4. Solicitar á Xunta de Galicia a realización dun estudio para a construción de sendas peonís e ciclistas nos tramos das estradas autonómicas que cruzan o concello de Pontareas
e contar cun maior uso por parte de ciclistas e peóns para mellorar a seguridade viaria para os colectivos máis vulnerables. Quinto, solicitar á Xunta de Galicia que emprenda unha campaña nos medios de comunicación de concienciación e normativa tanto para os ciclistas como para os demais usuarios da vía. Sexto, trasladar aos concellos limítrofes a necesidade de unirse a esta iniciativa para mellorar a seguridade vial nas estradas da comarca, especialmente nas usadas con maior frecuencia por ciclistas. E aquí engadiríamos a listase que os clubes nos sinalizan como prioritarios. PO 254, carretera de Pontareas a Mondariz, PO 252, carretera de Mondariz a Moscoso, PO 262, carretera de Mondariz a Vilasobroso, PO 9202, carretera de Mondariz a Barcia de Mera, PO 261, carretera de Covelo a Mondariz, Nacional 120, carretera dende o Confurco a Tamelón, PO 403, carretera de Pontareas a Salvaterra de Miño, EP 4006, carretera das Neves a Pontareas, ACP 9003 e 9002, a carretera de Areas a Alxén, APO 510, carretera desde as Gándaras de Porriño e Salvaterra de Miño, EP 2703, carretera de Pazos de Borbén a Pontareas e a carretera de Guillade. E de momento nada máis. Ben, como creo que hai no pleno algún representante dos clubes que presentaron a proposta, se quere intervir e engadir máis información, daríamos a palabra ou calquera opinión que quixera dar. Creo que o expresado polas dúas mocións se recolle ben. Intervencións? Sí, señor Costa. Sí, ben, eu estou de acordo coas dúas propostas. É certo que chama a atención que primeiro a CIP presente unha, despois a Xunta de Goberno presente posteriormente outra. Sí que algo que chama a atención, pero bueno, a proposta que presenta a Xunta de Goberno realmente ven a complementar a presentada anteriormente por a CIP. Podes decir que é máis completa. Si é certo que tampouco cuadra co expresado anteriormente na nota de prensa pola Xunta de Goberno, que apareceu aquilo dos limitación dos 20 km/h e non se sabía nin onde nin como. A mí preguntábame a xente, porque creou certa alarma nas parroquias, decían, sabes algo disto? Eu, pois non sabía nada, non tiña nin idea. Agora a proposta que ven aquí, pois ten máis sentido. Fala de falar estudos e mirar como se pode facer da mellor maneira para dar maior seguridade á práctica do ciclismo na vila. Entón, sí, pola nosa parte estamos de acordo. Tamén se fala da posibilidade de abrir viais para ciclistas, de facer tamén un estudio nese sentido, o que nos parece perfecto. Polo tanto, pois, imos a apoiar a proposta. Ahora ben, si teño que decir que a proposta de engadido do punto 6, onde se fala dunhas vías en concreto, nos non temos ese listado de vías. A Xunta de Goberno non nos achegou esta proposta dos clubes ciclistas. Por lo tanto, descoñezo realmente a que vías se refiren, máis alá de que as mencionou agora a concelleira. De momento, nada máis. Sin máis intervencións? Sí, bueno, en primer lugar, queremos desde aquí, pois, non sei, congratularnos co restablecemento de Pepe Teixeira, aparte de ser un dos ciclistas máis recoñecidos do noso concello, pois, teño que dicir que para min é un amigo, non? E, polo tanto, pois, despois dese accidente tan grave e sufrido, pois, que se haya recuperado, pois, para nós é de ledicia, non? Non cabe duda que este tema, pois, é unha cuestión que está aí, que ainda por riba, pois, nestes últimos meses, pois, en todos os medios de comunicación todos coñecemos o acontecido nas estradas do territorio español, pois, con ese saldo de numerosos ciclistas fallecidos, pois,
creemos que vou tomar medidas, non? Por lo tanto, nós tamén, como ben dicía o portavoz de Izquierda Unida, estamos de acordo coas dos mocións. O que non nos parece de recibo unha vez máis, pero bueno, xa estamos acostumbrados que presenta unha moción calquer grupo da oposición e o goberno vai detrás con outra. Creo que un tema que debíamos de consensuar entre todos. Nós tamén podíamos haber presentado unha moción porque esa persona vinculada co ciclismo, da cual felicitou o goberno, tamén nos mandou esa moción, pero entendemos que isto debía ser unha cuestión, como ben dicía aquí o portavoz da CIE, consensuada, neste caso, con todos os clubs ciclistas, con todos os profesionais e, como non, con aquelas persoas que practican este deporte. Por lo tanto, agora parece ser que incluso a moción do goberno, se non entendín mal, vai un punto de engadido ou algo, non? Bueno, pois isto outra chapuza máis de como se traen as cousas. E ainda por riba que non teñamos nós, neste caso, a petición dos distintos colectivos que fixeron. Por lo tanto, sabemos para que sirven os plenos, para vir aquí, votar sí ou non, por encima, sin a mitad das cousas, e non ter un suicio de valor acorde co que se está pedindo. Nos parece, metes ahora encaixonado isto para decir que cumplen o que decían os clubs nesa reunión e, en definitiva, nos parece, como digo, un pouco como todo, da forma que ten de traballar este goberno, improvisando todo, como digo, no último momento. Por lo tanto, vamos a votar a favor, pero, como ben dicía o portavoz de Izquierda Unida, nós non coñecemos esa emenda e, por lo tanto, votaríamos a moción tal cual, salvo que neste caso estean todos de acordo que por nosa parte non vai haber problema. Quero aclarar unha cuestión que, ao marxen da concelleira, como eu participei nesa reunión, que me estou lembrando, unha reunión convocada polo goberno cos clubes ciclistas, no que estuvo o concelleiro de Deportes, a concelleira de Seguridade e eu mesmo, coa intención de que o que se recollera nesa reunión formara parte desta proposta do goberno. Por lo tanto, non é estritamente unha proposta do goberno, unha proposta do goberno consensuada con todos os clubes ciclistas que participaron naquela reunión, que quedaran, ademais, a posteriormente de presentar outra información que se foi presentada por rexistro o día 12, o día 12 foi o venres, pois cando a tivemos a nosa disposición foi no día de onte luns. E aclaro que precisamente esas propostas son propostas recollidas dos clubes ciclistas e creo que se adapta ao sentir desa reunión e eles mesmos podrán comprobalo. E creo que a reunión se convocou con anterioridade a que a CIP presentara a súa proposta. É lógico que todos estemos sensibles polos accidentes que sucedían nesos días e que tanto a CIP como o goberno se lembrara de tratar esta cuestión. A CIP presenta unha proposta, está moi ben, e nós o que fixemos foi, antes de presentar a proposta, convocar unha reunión aos clubes, ao marxen da nota de prensa. Ten a palabra a concelleira Vanessa Fernández. Sí. Sí, perdón. Señor Gregores, ten a palabra. Sí. Ben, realmente, o que vexo, aquí non hai un criterio. Mire, señora Vanessa Fernández, responsable de Seguridade Vial, nos parece moi ben que vostedes como goberno convoquen os colectivos ciclistas a unha reunión, totalmente de acordo. Son ustedes que están gobernando, son ustedes os que teñen que convocar ese tipo de reunións. Ahora sí, aproveitarse do traballo de outros colectivos para facer propostas doutros súas non me parece de recibo. Non me parece de recibo. Súas son as que sacan as notas de prensa. Esas sí que son as súas propostas. E as vou a ler, mire. Vostede sacou unha nota de prensa na que dice, así, aprovechará carreteras de titularidade municipal para limitar la circulación de los coches a 20 km por hora. A ver, eu non sei que criterios aplica usted, pero, a ver, isto non ten sentido, isto é unha burla.
sí, realmente eu considero como unha burla, porque iso non é decir, a ver, como presenta hoxe na súa proposta, no punto 2, se eu collo a súa proposta, e me vou ao punto 2, dice instar a Xunta de Galicia e a Deputación de Pontevedra a realizar un estudo sobre a limitación de velocidade nas súas estradas certos días da semana, pero isto é outro cachondeo, certos días da semana. A ver, que vamos, é dicir, vou para Fontefría e pon porto aberto, porto pechado. Cando hai neve, está pechado. Cando non hai neve, está aberto. Pero limitar unha estrada certos días da semana a unha velocidade para os ciclistas, isto é un poquinho... Isto non é ter criterio. Non é ter criterio, porque realmente, eu digo unha cousa, o que vostedes fan uso de dicir que o colectivo ciclista presentou mencionando todas as carreteras que realmente, que dicir, está claro que son competencia autonómica, son competencia da Diputación, pero, claro, se vostedes queren tomar a iniciativa na comarca a tomar medidas destas, a ver, totalmente de acordo, se ustedes están gobernando, teñen Pontareas, requiere estar no caixón que lle corresponde, alguén ten que tomar a iniciativa, pero non desta maneira, aproveitándose de colectivos que están facendo un traballo desta maneira. Eu xa digo, non me parece de recibo. Ben, se é así, pois fágano así, pero xa lle digo, non me... non ten nin pés nin cabezas, non. A proposta deste goberno pola seguridade vial debe ser outra, e non estas que acaba de facer. Principalmente, o punto que lle acabo de recordar na súa proposta, eu retiraría ese punto, xa non sometería ni a votación, porque non ten sentido. E despois, as que presentaron os colectivos que hoxe, a mí pareceme un pouco de... Dame pena, porque realmente o que se ten que valorar é, pois, hai unha proposta, pois, colectiva, o cal, pois, que vamos a estar todos de acordo, que realmente son melloras, pero, ante todo, respetar esa proposta do colectivo, respetala, por iso eu expuxen xa nada máis ao principio, eu, como portavoz desta moción, retiramos a nosa moción, vostedes, o engadido que fixeron, está mellorado, está claro, hai puntos que respetamos, que sí, que é unha aportación máis, o que acabo de comentar, eu ese retiraría porque non ten moito sentido, pero a min dame realmente pena que os colectivos, cando veñen a pedir algo a este Concello, se representan neste Concello, que ao final, que dicir, non, collemos o traballo deles e nos pasamos o balón dun a outro e o colectivo, pois nada, non é un traballo do colectivo ciclista, non é un traballo que dixéramos, pois bueno, pois é unha cousa nova, é unha cousa que ven xa sucedendo desde hai tempo. Hoxe mesmo, o goberno da Nación hubo unha reunión do comité de tráfico, o cal pois trataron ese tema, no cal van endurecer pois as sancións, moi duramente van endurecer as sancións. E hubo esa reunión dese comité da DGT, o cal pois podestedes ver moitos de vós hoxe nos medios de comunicación, non? Ahora que, señora Vanessa Fernández, vostede como responsable de seguridade vial, mire, vou enseñar esta foto saquei na hoxe a tarde. E vou enseñala para que, mire, isto que está vendo vostede aquí, paso unha foto, mira, isto é un cedo paso que hai na calle Castelao, donde surgiron algúns atropellos, e se quere doulle fechas, e pódese mirar a señal vertical tapada totalmente polo árbol, e está
Que dicir, calculo así a ollo, está a 1 metro do árbol. A ver, esa é a súa labor, velar por isto. Esa é a súa labor, velar que, dicir, a señalización este correctamente ubicada e non este tapada. Vale, dicir, non, dicir, foi sacado hoxe a tarde. Hoxe a tarde. Esa, dicir, é unha labor de vigilancia que vostede, pois, realmente, como competencia súa, debe de facer. E tamén quixera que me explicara cal é a nova cultura sostible de mobilidade urbana. Quixera que me explicara. Eu podo entendelo dunha maneira, pero quixera que me explicara vostede coas súas palabras. Cal é, pois, a cultura sostible de mobilidade urbana? De momento, nada máis. Sí, señora Fernández. Gracias, presidente. Bueno, vamos a ver, non sei por onde empezar, porque me preguntou tantas cousas que xa non sei por onde empezar. Bueno, en primeiro lugar, decirlle que fala vostede de que nos aproveitamos dos colectivos. Señor Gregores, é vostede un completo descoñecedor das iniciativas que se levan presentado no Congreso dos Diputados sobre o tema dos ciclistas. Mire, isto non é algo novo. Isto é algo que xa ven dende fai moito tempo, dende fai moitos anos. Vale? Entón, nós non estamos aquí inventando nada novo, non estamos dicindo tonterías, como di vostede, de retirar o punto número 2 da limitación da velocidade nas estradas limitadas a días, porque, mire, xa existe, non é algo novo. Isto existe, está contemplado reglamentariamente, entende? Non é algo novo, pero que pasa? Que para poder facer isto, previamente, hai que facer un estudio. E iso é o que nos lle pedimos á Xunta de Galicia e á Diputación, que fagan o estudio e que vexan se é aconsellable ou non, porque sí e porque non, esta limitación como se fai noutros puntos de España, señor Gregores. Se fai noutros puntos de España. Hoxe non se reuniu un comité de tráfico, señor Gregores. Fale con propiedade. Hoxe reuniuse o Comité de Seguridade Vial. E o Comité de Seguridade Vial que se reuniu hoxe xa o anunciou o señor Gregorio Serrano, director da Dirección Xeral de Tráfico, director xeral, o 10 de maio deste ano noutra comisión de seguridade vial onde falou dos accidentes, dos ciclistas, de protexer os ciclistas, todo este tema que levamos arrastrando desgraciadamente dende fai moito tempo. Pero é que máis? É que a min sorpréndeme vostede. Vostede debe de ter unha boliña de cristal e debe saber o que vai facer o señor Serrano, porque eu a día de hoxe o descoñezo, o descoñezo completamente. E vostede acaba de asegurar aquí que o señor Serrano vai a endurecer as sancións. Home, que eu saiba, ata onde eu sei, o señor Serrano non ten capacidade para endurecer as sancións. Non ten capacidade. Lle pido un pouco de respeto, por favor. O señor Serrano non ten esa capacidade. O que se pedía dende os colectivos ciclistas nesta comisión de seguridade vial era actuar sobre 2 puntos. O Código Penal, para tratar de endurecer as penas, o Código Penal, que non é unha competencia de tráfico, é o regulamento de circulación, que si é unha competencia de tráfico, e que xa anunciou o director xeral que ten intención de modificar o regulamento de tráfico, o regulamento de circulación e o regulamento de condutores. De acordo?
En canto ao sinal que fala vostede na Avenida de Castelao, home, dende aquí non me alcanza a ver a foto, pero se é na Avenida de Castelao non é competencia nosa, é unha competencia da Xunta. Polo tanto, cando existe algunha sinalización que non está ben, nós o que facemos é remitila ao organismo correspondente para que actúe. Eso é o que nos facemos. Señora Bautista, estou falando eu. Cando quera falar, pida a palabra. Vale, cando quera falar, pida a palabra. Mire, o que é unha tomadura de pelo, señor Gregores e señor Salvador, que dice que isto é unha chapuza, señor Solla, isto é unha chapuza o que nos presentamos, que non teñen vostedes copia do escrito que presentan os clubes. Vamos a ver, lle explicou o alcalde que a nós este escrito o coñecemos onte. O lemos, e este escrito vai dirixido ao alcalde de Pontareas e aos alcaldes da comarca e a Deputación e a Xunta. E lle estamos dando conta agora do escrito. A chapuza non sei onde a ve vostede. Quere que falemos de chapuza? Sabe o que é unha chapuza? Unha chapuza é que a política que ten seguido a DXT nos últimos anos sobre política e seguridade vial é nula. É nula. Isa é a chapuza. A chapuza é que un organismo que naceu no ano 59 e que conta con 58 anos de historia tivo que soportar, desgraciadamente, a anterior directora xeral de tráfico, que foi unha incompetente, unha incapaz de resolver os problemas que había. Oiga, que estou falando. Se non lle gusta o que fale, replique despois, home. Perdón un momento. Señor González Solla, non interrumpa e pida a palabra cando queira intervir despois. Vaya concluindo, señora Fernández. A señora Seguí representou a época máis oscura deste organismo. Esta é a pena, que non avanzamos absolutamente nada, senón que retrocedemos cada vez máis. Pero sabedes que é o que pasa aquí? Que a seguridade vial é algo que nace con nós desde pequeno, é algo que temos que aprender desde que somos pequenos. E, desgraciadamente, neste país había unha asignatura que se chamaba Educación para la Ciudadanía, onde se trataban temas de seguridade vial. E esta asignatura foi eliminada por Mariano Rajoy. Pero se queren máis datos... Ahora non protestan porque a xente protesta. Se queren máis datos, este goberno quitou 14 millóns de euros en políticas de seguridade vial. 14 millóns de euros nos presupostos. Isto é o que lle preocupa a seguridade vial. E Fomento invirte un 27% menos nas nosas estradas. Porque, señor Gregores, na súa moción di que levan anos demandando melloras aos colectivos, tanto a nivel de infraestructuras como de sinalización viaria. Sabe o que é unha tomadura de pelo, señor Gregores? Que o seu portavoz, que hoxe non está aquí, foi concelleiro dende 1995. Elevou as áreas de tráfico, elevou as áreas de vías e obras. E que eu saiba, o problema das mortes do ciclismo non é algo que apareceu onte. Levamos moitos anos con eles. Desgraciadamente, eu teño unha amiga que o seu pai morreu cando nós tiñamos 9 anos. É ciclista. Isto é unha tomadura de pelo, señor Gregores. E aquí o que falta é unha estrategia das administracións. E por eso este goberno
pon en marcha, que é o que nos anunciamos na prensa, poñer en marcha o inicio do proxecto para a mellora da seguridade vial. De momento nada máis. Intervencións? Sí, señor Costa. Sí. Ben, eu penso que non debería, non sei, darse tanto debate cando ao final supoño que todos vamos a estar de acordo con aprobar estas dúas mocións, verdad? A ver, o que está claro é que estas, tanto unha moción como a outra, como incluso a parte da proposta que traen aquí os colectivos ciclistas, están enfocadas mirando o ciclismo como un deporte, non enfocadas como o ciclismo como medio de transporte, verdad? Pero é positivo, pois é positivo, estánse pedindo unha serie de melloras. Entón, non vexo cal é o problema. Sobre a cuestión dos días, cando fala de limitar a velocidade de certos días, isto é consecuencia precisamente de que as mocións, as dúas propostas, están enfocadas precisamente no deporte, no ciclismo, como un deporte. De aí ven esta cuestión de solicitar a reducción en certos días. É perfectamente entendible. Eu que poderíamos ir máis alá, mirar cales son as cuestións para promover o ciclismo como medio de transporte. Claro que sí, pero estas propostas son positivas. Eu, sobre a cuestión das rúas que se vayan, que nos entregaron agora, que nos descoñecíamos esta cuestión, eu entendo que se é unha proposta dos clubes, pois non tenemos nada que obxectar. Ahora ben, ao mellor podería eu pedir que se puxera tamén a Nacional 120, que é o que utilizo normalmente, non? Pero non é necesario, porque é outra cuestión. Estamos aquí debatendo estas dúas mocións, a mí parecenme positivas. Pois nada máis. Sí, brevemente, coincido perfectamente co portavoz de Izquierda Unida. Eu creo que ao final estamos de acordo todos en esta cuestión, pero hai quen se quere ir polas ramas aquí, a señora Fernández, facendo política de moitos anos, no goberno estiveron de todos, co cual non vamos a entrar por aí. Mire, a única realidade disto, que foi o que dixen vostede o que pasa que non o entendeu ou non o quiso entender, é que, mire, vostede leva prácticamente 2 anos de concelleira de tráfico, non? Sin mal facer ahora. E resulta que presentase unha moción de ACIP deste tema e vostede, pois, presenta unha. Sí, sale usted na prensa. A ver, sale ese mismo o día siguiente na prensa, que además dice que ten un plan municipal que vostedes anunciaron. Deixémonos de tonterías e de anuncios e de prensa, porque de prensa xa estamos cansados. Non eu, moitos ciudadanos de Pontareas, vale? Por lo tanto, creo que aquí o fin de todo isto é o que dice o señor Lino, que se tomen as medidas dunha vez por todas e esperemos que as tomen dunha vez por todas, igual que tamén as tomen outras administracións. Estou totalmente de acordo con vostede. E, por último, señor alcalde, a ver, di vostede que isto lle entregaron o día 12, non? Según dice vostede. Pois, a ver, se lle entregan estes colectivos e a nós que somos a oposición non se nos entrega nada cando hubo unha comisión informativa, pois o lógico era o mellor que isto se nos dixera se isto foi entregado o día 12, según parece, pois se nos dera tamén con tempo e con forma, que é o que digo eu. E non só pasa en isto, é que está pasando en todo. Sí, está pasando en todo. E iso é fruto da improvisación que teñen vostedes. Nunca hubo tanta improvisación. E yo dixo a señora Bautista con toda razón. Sí, señora Garrote, é verdade, é verdade. É verdade, absolutamente verdade. Vale, e nada máis, nós estamos de acordo coas dúas mocións. O que nos parece que se faga aquí, tú máis, yo mes, e por encima, pois estou de acordo co que dice o señor portavoz, neste caso de ACIP, non? No segundo punto, pois nós non estamos en contra que se insta a Xunta e a Diputación e a quen sexa a realizar un estudio sobre a limitación de velocidades. Non estamos en contra. Pero, certos días de semana, o fin de semana, que nos parece tamén que estamos aprobando esta corporación, un punto que nos parece, que non ten nin pés nin cabeza. Yo digo de verdade, yo digo con todo respeto. Creo que yo dixo o seu compañeiro, vale? Ben. Sí, para concluir, señor Gregores, apago o micro e só engado unha cuestión.
lendo a proposta as propostas que hai, a proposta tamén dos clubes ciclistas, que despois dunha serie de exposicións o que importa é o que se propón aprobar, non? Máis alá das estradas que xa se señalizaron, son os dous últimos párrafos e eu vou dar lectura para que se recollan na ata, porque eu creo que van na línea da proposta tanto da CIP como do Goberno e que, polo tanto, quedaría deste xeito, pois tamén aprobada a proposta dos clubes. E logo podemos sometela a votación, se se quere conxuntamente, as tres cuestións. E dou lectura. Dice, está en castellano, vou traducindo directamente. Por todo o anterior, pedimos ás institucións titulares das estradas abaixo relacionadas que se sinalicen estas vías co modelo de señales adxunto en varios tramos de cada vía, que é a señal esta que estamos falando. E, por último, tamén pedimos que por parte dos concellos onde discurren estas estradas se inste ás administracións titulares destas estradas a que realicen esta señalización e, así mesmo, se realice a limpeza dos arcéns das estradas para que isto non supoña un risco para ninguén, por todo elo mediante unha moción nos plenos de cada concello. Que é o que estamos debatindo. Eu creo que recollendo isto e o que aquí debatimos, pois queda todo o debate e non queda nada fora pendiente, porque o que importa é os acordos máis alá de todo o debate que se ten dado. E despois, cada administración que actúe, e evidentemente a nivel municipal estamos asumindo ese compromiso de actuar nós tamén. Señor Gregores, concluya. Sí, concluyo. A ver, señora Vanessa Fernández, os errores que se poden cometer cando se lanza algunha nota de prensa, vostede adórneo como queira, vale? Adórneo como queira. Nós, a CID, somos un grupo municipal, polo tanto, nós defendemos os intereses dos veciños de Pontareas, non de Madrid, nin de Barcelona, nós defendemos os intereses dos veciños de Pontareas. E, polo tanto, como ben dixen antes, formamos parte desta corporación e os membros desta corporación que estamos na oposición non vimos aquí a este pleno a beber unha botella de agua. Nós non vimos aquí a este pleno a beber unha botella de agua. Vimos aquí a este pleno a expor as problemáticas que os veciños nos demandan, veciños e colectivos. Polo tanto, vostede desvío hacia o Goberno do Estado, fale da comisión de tal, pero o tema é un tema municipal, un tema que o Goberno que está hoxe á cabeza deste Concello ten que porse a traballar. E, polo tanto, a votación é simple. Ben o dicía o señor alcalde. A votación é simple. Volvolle a recordar. Mencionaba, compañeiro da oposición, só para que se dé conta da forma de obrar que teñen, vale? A forma de obrar que teñen. Volvo a repetir as fechas. 21 de abril, a CID presenta a moción. 22, vostedes como goberno sacan a nota de prensa. 24 de abril, convocas os colectivos. 25 de abril, o goberno saca a nota de prensa. E hoxe, o día de hoxe, debatimos a proposta da CID conxuntamente. Eu entendo así, que sería como añadido o proposta do goberno, como queiran. E, pois tal. Eu dixeno xa ao principio, apartémonos e deixemos os colectivos, a proposta do colectivo, que o día 12 meteron por rexistro, nos xuntámonos na comisión o día 11 e o día 12 o colectivo meteu por rexistro. Puidose xa ao principio da moción dicir, oye, temos aquí, temos constancia de que entrou esta da reunión que fixemos o día 24, temos xa registrada, pois vayámola a someter e respetemos o que temos que respetar. Nada máis. Señora Fernández, concluya e intentemos evitar abrir novos debates.
Si é un minuto, é un minuto e despois a señora Fernández. Gracias. No, solo decir que se nos deu solo esta folla a este grupo neste caso, o escrito presentado polos colectivos, nos hubiera gustado que nos deran todo. O sea, que volvo a recordar, o que máis triste é que se o presentaron o día 12, hoxe que convocou unha comisión informativa para este pleno, que xa non vai nin ten nin pé nin cabeza, por encima non se nos haya dito nada. Por lo tanto, votamos de menas, non se nos dé o escrito completo, neste caso, de todos os colectivos ciclistas de Pontevedra, nada máis. Señora Fernández. Ben, para concluir, gustaríame solo recordar estas datas, señor Gregores. O 21 de abril, antes de que vostedes presentaran esa moción o día anterior, nos convocamos os clubs ciclistas. O día 21 de abril, vostedes presentan unha moción incompleta, porque pon instar as administracións competentes, Fomento, Xunta de Galicia e Diputación, das cales dependen as devanditas vías que abaixo se describen. Cales? Porque aquí non hai vía ninguna. Eso é o que vostedes presentan. O 22 de abril, lóxicamente, sale unha nota de prensa. Por qué? Porque as notas de prensa non se mandan no mesmo día. Eu, por suposto, moito menos. As notas de prensa se mandan con anterioridade e a prensa decide o momento en que a saca ou non a saca. Esa é a cronoloxía, señor Gregores, esa é a cronoloxía. E en canto a que defendemos os intereses dos pontariáns, por suposto, pero sabe que pasa? Que hai unha cousa que se chama competencia. E a competencia en materia de tráfico non nos corresponde a nós. Por eso presentamos esta moción instando e implicando a outras administracións que son as que teñen que levar a voz cantante neste problema. E son as que teñen que dar solución a este problema. Señor Gregores, nada máis. Pasamos a someter a votación e o que sometemos a votación, se parece ben, parece que non hai discrepancia, conxuntamente e dou lectura a moción de ACIP, todos os puntos da proposta do Goberno e os tres apartados da proposta dos clubes. O punto 2 por separado, perfecto, se vota por separado o punto 2. Entón, dou lectura polo orden en que foron presentadas as propostas, salvo o punto 2 do Goberno que se vota por separado. A proposta de ACIP di literalmente o seguinte: instar as administracións competentes, Ministerio de Fomento, Xunta de Galicia, Diputación Provincial das cales dependen as devanditas vías que abaixo se describen a colocación do modelo de sinal axunto. Neste caso, abaixo se describirán as estradas que aportaron os clubes e sería válido este apartado. Os puntos da proposta do Goberno, que xa dixen antes, foron consecuencia da reunión cos clubes e, polo tanto, son propostas que se poden considerar que salen de aí de consenso. Instar a Xunta de Galicia, a Diputación de Pontevedra e ao Ministerio de Fomento a realizar a sinalización das estradas frecuentadas por ciclistas, incluindo nesa sinalización a separación regulamentaria a fin de mellorar a seguridade viaria no uso da bicicleta. O punto 2 vótase despois por separado. Paso ao punto 3, instar a Diputación a realización dun plan provincial de vías cicláveis. Punto 4, solicitar á Xunta de Galicia a realización dun estudio para a construción de sendas peonís e ciclistas nos tramos das estradas autonómicas que cruzan o Concello de Pontareas e contan cun maior uso por parte de ciclistas e peóns para mellorar a seguridade viaria para os colectivos máis vulnerables. Quinto, solicitar á Xunta de Galicia que emprenda unha campaña nos medios de comunicación de concienciación e normativa tanto para os ciclistas como para os demais usuarios da vía. E, sexto, trasladar aos concellos limítrofes a necesidade de unirse a esta iniciativa para mellorar a seguridade vial nas estradas da comarca, especialmente nas usadas con maior frecuencia por ciclistas. E xa, para rematar, as propostas de acordo propostas polos clubes ciclistas que piden ás institucións titulares das estradas que abaixo que logo relacionan
que se señalicen estas vías co modelo de señal adxunto en varios tramos de cada vía, e é a señal que se acompañará e que eles acompañan na súa proposta. Tamén pide e solicítase que por parte dos concellos onde transcurren estas estradas se inste as administracións titulares destas estradas a que realicen esta señalización e, así mesmo, que realicen a limpeza dos arcéns destas estradas para que isto non supoña un risco para ninguén. Todo isto mediante esta moción presentada neste pleno. E, por último, as estradas que neste momento solicitan que se señalicen coa señal indicada son as que antes xa referimos, que non volvo a repetir, e que dispoñen todos os grupos. Votos a favor de todos estes apartados conxuntamente, indicando que é da CIP, que é do Goberno e que son dos clubes ciclistas. Sí, que se vai a votar por separado. Xa se acabou o debate, agora estamos no momento da votación e propuxen votar conxuntamente e ninguén se opuxo a votar conxuntamente as propostas, salvo que o señor González Olla dixo que se votara por separado o punto 2 e non o ligo o punto 2 e se votará a continuación o punto segundo da moción do Goberno por separado. Antes de pasar a isto, ninguén fixo outra manifestación. Por lo tanto, iniciouse a votación coa exposición do que se iba a votar e é o que sometemos a votación. Vale. Votos a favor? Sí, votos a favor? Un momentiño. Votando. Sin o punto 2. Quería facer unha aclaración, señor presidente. Quería facer unha... No, pero unha aclaración en base á moción. Señor Gregores, faga a aclaración despois de votar, non hai ningún problema. Votos a favor do que acabo de ler. Sin o punto 2, señor González Olla, tranquilo. Ben, agora pasamos á votación do segundo apartado da proposta do Goberno e logo doulle a palabra ao señor Gregores para que aclare. Que di instar a Xunta de Galicia e a Diputación de Pontevedra a realizar un estudio sobre a limitación de velocidade nas estradas, certos días a semana, para favorecer a utilización polos ciclistas das vías provinciais e autonómicas de forma segura. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, señor Gregores, ten a palabra. Sí, era para facer unha aclaración en base á moción. Ben, realmente ten toda a razón cando dice a moción abaixo, cando dice as vías que abaixo se describen. Bueno, aquí hubo un error na impresión, o cal pois se comeu pois as vías que realmente nos mencionamos, pero bueno, na ampliación da señal que nos pois ampliamos, na parte de atrás están as vías que nos solicitamos. Paso yo despois á secretaria para que o añada, nada máis. Conforme, continuamos co orden do día. Pasamos ao punto 5, proposta da Conselleira de Benestar Social e Igualdade para contar cun punto de encontro familiar en Pontareas. Ten a palabra a conselleira Verónica Carrera. Boa noite a todas e a todos. Ben, os puntos de encontro familiar son o servizo que facilita e preserva a relación entre as e os menores e os seus familiares en situación de crise. Procura a seguridade e o benestar das e dos menores, favorece a relación coas súas familias e facilita o cumprimento do réxime de visitas. Os puntos de encontro familiar constitúen en sí un equipamento social de carácter neutral especializado para o cumprimento do réxime de visitas establecido pola autoridade competente, que ten por obxecto favorecer a relación entre as e os menores e as súas familias cando nunha situación de separación, divorcio, nulidade, tutela ou calquer outro suposto de interrupción da convivencia familiar, o exercicio do dereito de visitas sexa interrompido ou o seu cumprimento resulte difícil ou conflictivo. Nestes puntos de encontro familiar se fan entregas e recollidas das e dos menores,
visitas tuteladas, sempre baixo a supervisión e presencia continuada dos profesionais, e visitas supervisadas. Neste caso, a visita no punto de encontro familiar faise sen presencia continuada do equipo técnico. Tamén se fan outro tipo de intervencións, como programas psicosocioeducativos de intervención, orientación e apoio familiar, intervención en negociación e aplicación de técnicas mediadoras, intervencións encamiñadas a reducir o impacto da nova situación familiar, etcétera, entre outros tipos de intervencións. Só as 7 cidades galegas contan con este servicio dependente da Xunta, sendo o de Vigo o máis utilizado. O ano pasado acudiron 203 menores, 204 pais e 256 nais. As familias que viven no resto do territorio viaxarán ao punto máis cercano. No caso das familias afectadas do noso concello e da comarca do Condado Paradanta, correspóndelles o punto de encontro familiar de Vigo. A necesidade que existe na nosa comarca resulta perentoria pola lonxanía de moitos dos concellos, exemplo Crecente, A Cañiza e moitos máis da nosa comarca, coa cidade de Vigo, que en moitas ocasións provocan cansanzo e situacións de rechazo a cumprir as visitas, sobre todo nas e nos menores. E que en moitas ocasións o punto de encontro familiar de Vigo conta, sobre todo, con listas de espera en canto o réxime de entrega e recollida, non en tanto nos de visitas tuteladas. Por todo o exposto anteriormente, propoño ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. O Pleno do Concello de Pontareas acorde instar ao Goberno galego a realizar un estudio e valorar a viabilidade de crear un punto de encontro familiar en Pontareas para os concellos das comarcas do Condado e a Paradanta. Polo momento, nada máis. Gracias. Intervencións, señor Costas. Sí, ben. Totalmente de acordo coa proposta. É lógico, ademais de que nesta comarca tamén se dispoña dese servizo, que non teñan que desplazarse aos rapaces hasta Vigo para este tipo de cuestións. Ademais, é un servizo importante que dá certa seguridade en casos de violencia machista e demais. Por lo tanto, é algo que temos que apoiar, nada máis. Máis intervencións? Sí. Sí, señor Gregorio. Se vostedes queren facer uso deste recurso, supónse que teñen datos suficientes e motivos sociales bastantes para a demanda deste servicio cara ás familias. Nós, desde o Grupo Municipal ACIP, estamos a favor do acordo que se está adoptando. Sí, máis intervencións? Sí, bueno, creo que máis ou menos todos sabemos que un punto de encontro, os obxectivos, a forma de intervir, así como o reglamento de funcionamento dos mesmos. Como ben dixo a concelleira, pois é certo que hai un por cada unha das grandes cidades de Galicia, son 7 en concreto, e en concreto pois Vigo e A Coruña pois son os máis demandados, primeiro pola población que teñen. Hai tamén que dicir que estes centros, pois a parte do local que se necesita, pois son centros con un personal multidisciplinar que como mínimo pois ten que estar composto por unha abogada, pois unha psicóloga e tamén pois por unha traballadora social ou educadora social. Por lo tanto, nós estamos a favor da proposta, o que sí, pois entendemos que a necesidade da lexanía, como ben plantexa vostede, señora concelleira, pois está aí, é certo, pero tamén creo que hai moitas comarcas galegas que están de Coruña ou de outras provincias que tamén podrán ter este problema. Eu creo que a cuestión, non sei se dende servicios sociais teñen algún análisis feito, algún estudio desde cantas familias de Pontareas e da Bisbarra teñen solicitado este servicio, porque nós non o sabemos. Como digo, sería bo polo menos haber tido un pequeno informe dos servicios sociales municipales para ver a demanda deste servicio. Non obstante, nós vamos a votar a favor, nada máis. Sí, señora Carrera, ten a palabra. Sí.
Ben, simplemente aclararlle ao señor González Solla que dende o Departamento de Servicios Sociais non pode haber un informe en tanto o servizo, porque son os xulgados os que remiten este tipo de proceder cando as visitas son dun xeito ou de outro. Si que pode haber algún caso que asista a puntos de encontro familiar, pero non todos, co cual non sería un informe da situación real. O real sería por parte dos xulgados. Simplemente eso. Nada máis. Ben, sí, brevemente. Sí, brevemente. Eu entendo que protección de datos e, por suposto, que comparto con vostede iso, pero eu non estou dicindo solo, a cuestión era saber canto é o número, cantas persoas han solicitado no noso Concello este servicio. Solo é dicir 5, 4, 3, 27, 40, non o sei. É o único que creo que iso, dentro da protección de datos, pois non é máis, non? Non é máis. Ben, non... Sí, señora Carrera, se quere completar. Sí, que non me refería á protección de datos. Simplemente me refiro que sí, que pode haber eses datos dentro do Departamento de Servicios Sociais, pero non sería real, me refiro. Que os datos reais de nenos, pais e nais que asisten ao punto de encontro familiar saen dos servicios dos xulgados. Dos xulgados, claro, vale. Entón, me refiro que non é por protección de datos. Claro que están pedidas con rigor e hai eses datos. Esta proposta sae como consecuencia de diversas peticións de palabra de familias que botan en falta ese servicio, pero non é algo que científicamente sea representativo. Sí, é un grupo numeroso que nos trasladaron esa demanda porque teñen que ir a Vigo e hai certas demoras e que sería lógico que na comarca houbera ese servicio. Hai outros puntos de encontro que si que aparcan o mellor a un número de habitantes maior do que podemos estar demandando dende a comarca, pero tamén hai que ter en conta que é unha realidade que está mudando co tempo e que é un servicio cada vez máis necesario e que hai que anticiparse para que a Xunta, como pedimos aquí, faga ese estudio e o valore. Algo que, ademais, creo que está realizando en algunha outra comarca con menos habitantes que a comarca do Condado Paradanta, según as nosas informacións. E non hai máis que debatir. Pasamos á votación. Votos a favor? Ben, queda aprobada por unanimidade a proposta. O seguinte punto do orde do día, o sexto, tal como indicamos esta mañá na Comisión Informativa, retírase do seu debate, por lo tanto non se vai a debatir, e pasamos á parte de control, que é o sétimo, da acción de conta das resolucións e decretos da Alcaldía e concelleiros do Grupo de Goberno durante o período comprendido entre o 11 de abril e o 10 de maio de 2017. Son decretos os que tiveron acceso dentro da convocatoria do Pleno os membros da Corporación Municipal, que non vou a detallar lóxicamente todos, simplemente indicar, e así se recollerá na ata, que son os decretos que comenzan con o número 2017-0845, unha resolución da Alcaldía de proposta de gasto e medidas sobre internet na Biblioteca Municipal, do 10 de maio, perdón, comezo ao revés, comezo de novo. Comenzamos co decreto 2017-0635, decreto da Alcaldía do 10 de abril de 2017 de relación de contabilización número 34 de facturas. E remata, co que indicaba anteriormente, co decreto 2017-0845, resolución da Alcaldía, proposta de gasto, medidas corrector internet biblioteca municipal, do 10 de maio de 2017. Esos son os decretos que se dan conta neste pleno. Pasamos ao seguinte punto, octavo, dar conta da resolución da Alcaldía do 23 de marzo de 2017
sobre a aprobación da liquidación do orzamento do exercicio económico 2016 para que se recolla na acta do pleno este decreto coa liquidación do orzamento do 2016. Un decreto que tiveron acceso todos os grupos da Corporación Municipal. Seguindo, pasamos ao punto noveno, conclusión sobre a moción tratada no pleno anterior do 18 de abril de 2017 presentada polo Partido Popular sobre o inicio de expediente de modificación orzamentaria por importe de 180.000 euros para dar cobertura a distintas partidas, axudas de emerxencia social, subvencións a centros culturais, clubes deportivos, banco de alimentos, etc. Neste punto foi cando se suspendeu xa na parte final do pleno anterior, a sesión anterior, por iso quedou inconcluso, se realizara xa intervencións de debate, faltaba únicamente réplica e posición de voto antes de pasar a votación. Entón, pediríalle a todos os grupos que fóramos breves nese aspecto e pasáramos non abrir de novo un debate de algo que xa está recollido no pleno anterior e que fóramos xa parte de conclusións e posición de cada grupo para a votación e que se entende tamén a posición de cada grupo sobre este tema resumindo moito e non facendo unha intervención longa. Porque na acta anterior figura a exposición completa do Partido Popular, polo tanto non procede unha exposición de novo, unha breve posición do señor Costas, tamén intervención do señor Gregores e despois intervira en nome do Goberno quen fala e volver a intervir a señora Villar, eu de novo, e a señora Villar de novo. E aí se suspendeu o pleno. Por lo tanto, xa houbo intervencións nese pleno. Doulle a palabra ao señor Costas pedindo esa brevidade. Si, ben, eu non teño moito que engadir, eu ratifico menos expresado no pleno anterior, parecennos ben as propostas, ora ben, non vemos a proposta non incluye, pídese dar de partida, dar de alta unha serie de partidas ou aumentar unha serie de partidas, pero non se expón de onde se van a dar as baixas para cubrir este orzamento. Por lo tanto, nos imos a absternos neste punto. Intervencións? Sí, bueno, o que se estaba pedindo pois no pleno do mes de abril, o que realmente non se ditaminou, era incrementar as partidas orzamentarias cara a axudas de emerxencia social, o Banco de Alimentos, axudas aos centros culturais e aos clubes deportivos, xa que as partidas contempladas pois inicialmente pois quedaban obsoletas e a realidade. Estaba claro que cando as modificacións se antepoñen a aprobación dun presuposto anual do ano 2016, por pôr un exemplo claro, diríalle que cando unha familia vai ao banco a pedir unha hipoteca e despois para meterse dentro da casa ten que ir 7 veces ao banco, xa me dirá vostede como estaba feito ese presuposto. De momento nada máis. Señora Villar. Sí. Nada, eu simplemente reiterar que unha moción presentada polo Partido Popular o 31 de xaneiro do ano 2017, deste ano, e que o que se está pedindo é o acordo que se pretende adoptar por esta Corporación Municipal e instar o Goberno local para que inicie un expediente de modificación orzamentaria por importe de 180.000 euros para dar cobertura durante o ano 2017 as partidas que se detallan, que son, primeiro, axudas de emerxencia social para que se leve o importe de 90 a 120.000 euros, subvencións aos centros culturais que se leve o importe de 40 a 75.000 euros, subvencións aos clubs deportivos que se leve o importe de 40 a 75.000 euros, centro de reparto de alimentos ou banco de alimentos municipal que se cree unha partida por importe de 25.000 euros e subvencións a asociacións en xeral por importe de 75.000 euros para atender necesidades que non están neste momento recollidas no orzamento e que teñen que ver coas bases de axudas que se aprobaron
no pleno ordinario celebrado o 17 de xaneiro deste mesmo ano. Decirlle ao concelleiro de Izquierda Unida que nós non indicamos de onde son as partidas porque non é competencia nosa. Quen ten que decir onde existen créditos é o Goberno. Nós, esta corporación, o que nos plantexamos é instar o Goberno. Se non teñen partidas non o poderán facer, por suposto. E se as teñen, eles sabrán de onde é. Nós non o podemos decir. Por lo tanto, consideramos que o orzamento que está prorrogado para o ano 2017 non ten partidas suficientes e, antes de que as gasten en outras cousas, entendemos que estas son partidas necesarias. Xa yo digo de antemán que previamente, porque isto foi presentado o 30 de xaneiro, previamente a traer este acordo teñen que traer o outro acordo que antes lle comentei para dar legalidade á situación deste Concello, que ahora mesmo en materia económica non se pode adoptar ningún acordo mentres eso non se traia. Nada máis. Ben, por parte do Goberno, no pleno anterior se indicaba que propoñíamos que se esperara que o Goberno presentara unha modificación no que contemple algunhas destas cuestións que ademais anunciáramos públicamente que se iban a incrementar, a modificar, como as axudas de emerxencia social, e por iso propoñíamos a retirada, porque, lóxicamente, por responsabilidade de Goberno, nós non podemos apoiar unha proposta sin informes, sin nada, simplemente sería o lóxico, non? Esta proposta do Goberno xa coñecen a modo de proposta, por si algún grupo quere presentar algunha suxerencia, todos os grupos da corporación, foi entregado por escrito, nos próximos días habrá informes sobre ela, salvo que haxa algunha suxerencia, e que é unha modificación do orzamento superior a esta, supera os 400.000 euros e recolle moitas destas cuestións dentro do que consideramos como Goberno necesario para atender algunhas destas demandas e o equilibrio económico do Concello. E como eso está recollido nesa proposta que coñecen e que, cando conte cos informes precisos, virá a pleno e aberto a calquer suxerencia, propoñemos a retirada deste punto porque é o que parece máis sensato e lóxico neste momento. Sí, señora Villar. Non entendo por que quere retirar. É dicir, estamos instando o Goberno. Aquí non fa falta informe de ningún tipo. Señor Represas, eu non sei de que está a falar. Vostede, en vez de ir para diante e aprender, cada vez vai para atrás. Isto é instar o Goberno. É unha iniciativa da oposición, dun grupo da oposición. E vostede non pode sacar esas iniciativas, senón para que estamos aquí. Nós temos iniciativas, como cando vostede estaba no Goberno, tamén, digo, na oposición tamén tiña iniciativas. E digolle máis, pedía o mesmo. Pedía que os clubes deportivos tuveran 100.000 euros e agora resulta que non quere votalo. E a situación era peor. Económicamente a situación era peor. E vostede decía que miráramos de onde os... Non entendo. Non entendo por que queren retirar. Si isto é instar o Goberno, iniciativa dun grupo da oposición. Que pasa? Que tamén nos vai coartar as únicas iniciativas que nos permite traer, que isto é incomprensible. É incomprensible. E logo, quero que conste en ata. O señor alcalde está aquí anunciando que vai traer unha modificación de 400 e pico mil euros de partidas que van a consumir a totalidade das vacantes ou prácticamente a totalidade das vacantes que hai do capítulo 1 de persoal. E acábolle de decir e recordar, ten un informe sobre a mesa con un reparo que di que agora mesmo non se está cumprindo coa lei, que teñen que aplicar o artigo 193 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais. E vostede sigue co seu discurso de que vai traer aquí unha modificación, sacar... Perdoe, primeiro ten que porse nunha situación de legalidade. E senón, ollo aos concelleiros que voten a favor dese tipo de modificacións, porque hai responsabilidades. Non sei se saben que hai responsabilidades. E senón, léanse a lei ou fagan as consultas pertinentes. Nada máis. Entendemos que a proposta é instar, non estamos nós aquí, nin precisamos informes de ningún tipo, é unha iniciativa dun grupo da oposición e vostede, home, parece-nos un atropello que a propoña retirar, sinceramente. Nada máis. Ben, este pleno é soberano e decidirá o que mellor considere, por maioría, lóxicamente, e non vostedes, o Partido Popular, con 7 concelleiros, non impoñerán nada nunha corporación de 21. Se someterá a votación a retirada e se a retirada
pois non sale adiante, será a súa proposta. E o motivo de propor a retirada, pois lóxicamente que, a ver, non interrumpan, señor Cao, doulle palabra. Como a primeira vez, a ver, como que a primeira vez na vida unha retirada, pero vostede, señor Novoa, que ten moita experiencia como concelleiro, sí, é a primeira vez que vamos a votar unha retirada. Señor Novoa, non interrumpa, tranquilícese. E sí, claro, vostede que seguramente é dos concelleiros máis veteranos desta corporación, se non o que máis, pois, precisamente, parece mentira que diga como que se vai a facer. Cantas? Claro, sí, se vota a retirada. Se vota a retirada unha proposta de acordo. Claro, a ver, como que democracia? A ver, tranquilo, señor Novoa. Hai unha proposta que di instar, pero di instar nun determinado sentido, de unhas partidas concretas. E, evidentemente, pois, entón non votamos nada, se é un rogo. Non votamos nada. Vamos a votar en primeiro lugar a retirada deste punto da orde do día. Votos a favor da retirada? Perdón. Silencio. Votos a favor da retirada? Votos a favor da retirada? Da retirada. Votos a favor da retirada? Votos en contra? Votos en contra? Queda abstencións? Queda aprobada a retirada. Concluíu o pleno.